Boas tardes a todos e a todas. Imos comezar a sesión ordinaria de pleno de hoxe, 8 de maio de 2025. E o primeiro punto... Bueno, perdón, ¿podría hacer un comunicado de agradecimiento? Sí. Pues haciéndonos ecos del sentir que muchos vecinos nos han trasladado en nuestro propio nombre, queremos agradecer a la policía local su excelente labor en el día del apagón. Somos conscientes de la carencia de personal que sufren y por ello tiene más valor, si cabe, el que durante esa noche hubiese varias patrullas por las calles. Ante un suceso tan extraordinario es muy importante transmitir seguridad al ciudadano y a las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado han estado a la altura. Por ello, muchas gracias. Eso es todo. Paréceme ben, pero toda a organización do día do apagón, o máximo responsable son eu. Fomos o teniente de alcalde máis eu que convocamos a reunión para organizar non só a noite, sino todo. Estaba a Guardia Civil, estaba a Protección Civil, tamén haberá que darlle as mesmas gracias a Protección Civil, ao GES, a Guardia Civil e demais. Por lo tanto, en calquera caso, evidentemente, o servicio neste concello funcionou correctamente porque estaba todo organizado. Ben, o primeiro punto da orde do día é a aprobación da acta da sesión anterior celebrada o día 3 de abril de 2025. Se hai alguna observación, senón, entendo que queda aprobada por unanimidade. Bueno, antes de pasar ao segundo punto, decir que, bueno, se un día que hai máis actividades no barco, ás 8:30, a Concelleira de Cultura terá que abandonar o pleno porque ten que ir a... Eu tamén estou citado para estar ali na clausura das jornadas de Bagalume, pero, en fin, si somos axiles, igual vamos, si no, pues polo menos irá a Concelleira a cerrar la última xornada das jornadas de Bagalume. O segundo punto é dictame da Comisión Especial de Contas celebrada o día 5 de maio de 2025 sobre recoñecementos transjudicial de crédito 4-2025. Aprobación mediante justificante de gasto, 3 justificantes, importe bruto 306,62 euros, bueno, etcétera, etcétera. Señora secretaria. A sesión extraordinaria e urxente celebrado o 5 de maio de 2025 dictaminou por 4 votos a favor e 2 abstencións o seguinte punto da orde do día. Primeiro, levantar o reparo formulado pola intervención municipal o 28 de abril de 2025, resolvendo as discrepancias e continuando coa tramitación do expediente, xa que, aínda que se incumpre o principio da anualidade orzamentaria, trátase de servicios e suministros e gastos necesarios efectivamente prestados polos respectivos proveedores actuantes de boa fe que non deben quedar en situación de indefensión debido a este incumprimento, resultando o Concello obrigado ao pago e incorrendo en caso contrario nun enriquecimento injusto da Administración. Segundo, aprobar a totalidade de facturas e justificantes de gasto da relación número 2025D, da que forman parte un total de 3 justificantes de gasto polo importe total, tanto líquido como bruto, de 306,62 euros e recoñecer extrajudicialmente con cargo aos créditos do orzamento vixente o crédito derivado da aprobación das mesmas. Terceiro, autorizar e dispoñer o gasto e recoñecer as obrigas derivadas da aprobación dos gastos anteriores con cargo ás aplicacións orzamentarias e importes que constan na relación 2025D, da que forman parte un total de 3 justificantes de gasto e por importe total bruto e líquido de 306,62 euros. Aprobar as indemnizacións por gastos realizados no exercicio do cargo dos cargos electos correspondentes ao exercicio 2024 que constan na proposta da Alcaldía do día 28 do 4 de 2025 por un importe total de 1.939,69 euros e autorizar e dispoñer e recoñecer as obrigas derivadas das sinaladas indemnizacións con cargo ás aplicacións orzamentarias que aquí se desglosan seguidamente. Non sei se hai alguna intervención. Ninguna. Por lo tanto, los sometemos a votación. Votos a favor por unanimidade. O punto número 3 é, se entramos xa, non hai máis asuntos na parte resolutiva, pasamos a parte de sesión de control e, neste caso, as mocións. A primeira moción presentada, que hai que ratificar, lóxicamente, é a proposta presentada polo Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego relativa ao mantemento do Salgueiral e marxe dereita do río. Antes de empezar o debate, ratificamos a inclusión na orde do día, tendo que por unanimidade, votos todos, e, polo tanto, poden empezar a defender. Quen vai a defender a moción? Ben. Javi. Gracias. Ben, no pasado mes de abril aprobase no pleno Concello Barco o proxecto A Senda Verde de Viloira
Desde o BNG consideramos que é un bo momento para propoñer o mantemento do Salgueiral e a marcha dereita do SIL a curto prazo. O Salgueiral, bueno, ven do ano 97, sendo alcalde Julio Gurriarán, nos últimos 20 anos o estado da área deteriorouse notablemente, dando unha sensación de abandono. Merendeiros con maleza, en mal estado, estanque en desuso, bancos vellos ou rotos, dous areeiros, un de fútbol e outro de vólei e praia, inutilizables, con cristais, camiños en mal estado, etc. A parte, bueno, a marxa dereita do río Sil, dende a pasarela ata as piscinas, tamén necesita mantemento. A outra parte, a que vai hacia o muro, hacia o bar, o muro do Malecón, esa está moi ben, está perfecta, pero sí que é verdade que da pasarela hacia as piscinas hai un problema, que non é sempre do Concello, pero ali polas noites, sobre todo no verán, se acumula lixo, se acumula, bueno, a xente baixa a beber, rompese cristais, entón é unha situación complicada. Ben, a nosa proposta para o Salgueiral, hai uns merendeiros aí, hai bastantes merendeiros, hai como 8 ou 9, hai uns que están bastante mal, con silvas, bueno, non se usan, aparte de que non se usan, eu nunca vin ali que se fixeron a barbacoa. Propoñemos deixar 3, o sea, que se limpen, para que, bueno, se alguén, que non digan aos veciños que non hai un sitio para facer algo no verán. Pero esos que están sin utilizar, os que están abandonados, que deixo aquí unhas fotos, quítalos. O areeiro de fútbol propoñemos quítalo, porque, bueno, que non se mantén, é difícil xuntar a 15 personas, sinceramente, para xogar a fútbol playa nun sitio onde non te podes bañar, pero sí que propoñemos deixar o de vólei, porque ao final, se está ben, se non está con cristais, se pode ir, 4 personas se xuntan rápido. Este espacio, o que propoñemos é que no verán, sobre todo, se podería poñer un posto de bebidas ou de xeados, facer algo bonito, con uns palés. Deixo aquí hai aquí unha recreación feita por ordenador, e vamos, e todo o que se propoñen aquí é modular, non hai nada de formigón nin cousas que nos podan poñer problemas. No verán, evidentemente, no inverno, pois non vaise quitar e non é necesario, pero agora que ven o bo tempo, é un espacio que, estando ben, pode haber actividades deportivas, pode haber yoga, pode haber pilates, xente xogando vólei, xente tomando algo, pode ser un sitio precioso, e ademais é grande, que non temos parques grandes no barco, o que temos son pequeniños, quizás o parque máis grande que temos. Hai fotos aquí tamén do camiño, está con pedras, a xente feito xa non vai polo camiño, vai alrededor do camiño. Eso, se pode poñer terra batida ou algo un pouco máis decente, tamén estaría ben. O estanque que parece irrecuperable. Si é posible, aí hai unhas pistas de skate que son modulares tamén, chamase half pipe, e incluso tamén só se pode poñer no verán, non fai falta telo todo o ano, e dalle vida. Ao final, o importante é que a xente vaya, que dé uso do espacio, e así vai haber menos vandalismo e menos problemas. Os bancos están desfeitos, hai que renovar os bancos para sentarse. Deixo aquí máis fotos, e bueno, xa se ve como está. Eleva así moitísimos anos, xa cando eu estaba fora, non estaba no barco, me viña de vacacións, a xente me dicía, mira que espacio tan bonito e está reventado. Segundo punto, a marxa dereita do río Sil, a ver, aí, por o acceso de Abdón Blanco e pescadores, xa falamos algún día desto, hai un problema, pola noite, e iso decimos que non é culpa do Concello, ao final a noite a xente bebe, pasa en moitísimos sitios, pero quizás o que podemos facer é poñer máis iluminación. Con máis iluminación nestes accesos, sí que é verdad que normalmente as situacións melloran. Tamén propoñemos a instalación dun aseo autolimpable na parte de arriba, porque xa que o aseo que hai, e falamos desto tamén, que non se pode recuperar, porque é moi complicado de usar, porque falábamos de que igual se instalaba unha churrería, pero tampouco parece que vaya a pasar. Entonces, bueno, hai uns aseos que son autolimpables, non parece que sean super caros, porque están poñendo en outras partes de España, e bueno, creemos que pode ser unha boa opción. O mismo abaixo hai uns bancos e uns merendeiros ao lado das piscinas que están en moi mal estado, e eses sí que non se usan, ademais están como escondidos aí, e eso no verán, é unha chamada a baixar, a facer de todo menos
menos unha merenda. Esos quizás sí que habría que situarlos noutro punto máis iluminado e vamos, con mellor mantemento. Deixamos aquí unhas fotos e bueno, é que xa se ve como está. Polo tanto, sabes, pedimos unha previa autorización das autoridades competentes, sobre todo no lado do Salgueiral, que somos conscientes do problema que hai con hidrográfica, pero levar a cabo unhas medidas de mantemento. Que no vaya a defender, Maite, José. Hola, buenas tardes. Vamos a ver, la agrupación está de acuerdo con el mantenimiento de la infraestructura, dotaciones de cualquier tipo. Naturalmente también incluimos parques y jardines, ¿no? Voy a ir haciendo un desglose de la moción, y el primer punto es la eliminación de merenderos, ¿no? De los merenderos, ¿no? Se lo voy a dejar para el final, porque hoy he hecho una visita, entonces, bueno, Entonces voy a continuar con el arenero del fútbol, que nos parece una buena propuesta el cambio de uso, o sea, el mantenimiento del arenero para vóley y playa, y vemos conveniente que se pueda complementar con algunos puestos de bebidas o helados para crear un espacio común y que se puedan también desarrollar otras actividades lúdicas. Sobre el camino, lógicamente, el camino está en malas condiciones y es conveniente, y el camino hay que arreglarlo. Evidentemente, eso es lógico, no hay nada que decir ahí. La rampa de skate en el estanque, ahí existe, para mi entender, existe el problema de que pueda significar una actividad constructiva que entre en conflicto con lo que es la Confederación Hidrográfica Miño-Sil. Entonces puede ser una buena alternativa. El estanque no tenía mucho sentido, no ha tenido mucho uso, no ha tenido un mantenimiento adecuado, entonces al final ese espacio, ese elemento ha quedado en desuso. Entonces, pues sería conveniente igual buscar una segunda alternativa, una segunda opción de uso. Pero habría que resolverlo con Confederación, eso está claro, eso es evidente. La renovación de bancos es totalmente lógica, y al igual que el otro punto, que es el sexto, que es el mantenimiento del parque con constante desbrozado y cuidado. Eso es evidente, eso está claro. Sobre la margen derecha del río Sil, la zona de acceso a Don Blanco, es totalmente lógico también que se haga y se renueve y se mantenga una limpieza durante la semana, como dice en la moción, y también conviene aumentar la iluminación de estos accesos, eso está claro. Es una medida absolutamente conveniente y necesaria. El siguiente apartado, que es el 2, de instalación del aseo autolimpiable, a nosotros nos parece también una buena idea, siempre y cuando no se pueda recuperar el aseo que existe, que la cuestión es que haya una dotación que funcione. Y nosotros, llegado el caso, podría ser interesante plantear poner alguno más. Si al final requiere mucho mantenimiento un aseo autolimpiable, pues igual conviene poner un par de ellos, más que solamente uno en definitiva. Y volvemos a los bancos y merenderos. Los bancos ya dije que era conveniente arreglarlos todos, pero lo de los merenderos, eso de eliminar en mal estado, mira, los merenderos son unos elementos que están hechos de piedra, granito, que realmente eso, que para que se pongan en mal estado en 20 años, o sea, en mal estado no están. Lo que sí he visto yo, que los pilares incluso que están soportando lo que sería una zona de sombra, eso sí está en mal estado, que es la parte que lo cubre. Entonces, pero yo no sería partidario, desde luego, de eliminar ningún merendero. Yo creo que es conveniente repararlos. Lo que sí podría ser interesante, porque un uso de este tipo, pues lo que parece que requiere es que facilitar el uso a la ciudadanía. Y entonces, claro, si tú vas a ir allí con 2 o 3 bolsas neveras y con tal, y para hacer una merienda de una familia o de un grupo de amigos, pues pilla una cierta distancia. Y llegado el caso, no sé si se podría plantear por la parte trasera del acceso, pues llegado el caso, habilitar un pequeño aparcamiento, no sé. La cuestión es que yo creo que yo no le veo la necesidad, de luego, de eliminar ningún merendero. Yo creo que sería conveniente mantener y arreglar todos. Entonces, como conclusión, efectivamente, vamos a votar esta moción a favor y esperamos que se tengan en consideración estos puntos que he comentado, que aportamos aquí, de rehabilitación de los elementos que sean factibles de serlo y mejorar, sobre todo, el mantenimiento y la conservación. Tino. Gracias, boa tarde a todas e a todos e benvidos os membros da Asociación Asilival que nos acompañan hoxe.
Acabamos de aprobar fai un mes o proxecto constructivo para a senda do Salgueiral e executémolo, rematemos todo o que esas obras van a conlevar e daremoslle continuidade a unha parte, eu creo que ao longo da miña exposición creo que vou deixar claro, de todo o que se nos está planteando aquí. En primeiro lugar, xa se falou por parte dos dous grupos respecto á zona do Salgueiral, esta forma parte do cauce do Sil, é un cauce fluvial, e xa se aclarou en varias ocasións, a última do pasado mes de abril, que por formar parte do cauce nese espazo non se pode facer grandes cousas, desbroces, limpiezas, mantemento do que temos dentro dunhos límites e pouco máis, é dicir, é cauce. Hai que recordar, repito, xa o fixemos nese pleno de abril, onde se aprobou o proxecto da Senda Verde de Viloira, que este proxecto forma parte dunha proposta inicial que incluía a recuperación de toda a área do Salgueiral, non era só a senda. Os concelleiros que estaban na anterior corporación recordarán que se tratou de facer unha actuación íntegra en toda a zona do Salgueiral, pero non puido ser porque a Confederación Hidrográfica non o permitiu, polo que xa se explicou, é dicir, porque é un cauce. Polo tanto, non se autorizou e repito, os mantementos básicos. Tamén hai que facer algo de memoria, é dicir, recordando que no anterior mandato o proxecto que se aprobou no pasado pleno fora aprobado xa por unanimidade desta corporación, é dicir, por todos os grupos, por vostedes, Partido Popular, BNG e o Partido Socialista. Yo, si me permite, voy a hacer una pequena pausa porque xa hai papa. Entón, o papa é o americano Robert Prevost e elevará o nome de León XIV. León XIV. Seguimos co Salgueiral. Pues, seguimos co Salgueiral. Alegrámonos de que habemos papa. Repito que probablemente sexa a primeira vez, e isto hai que decirlo, que un grupo contradice os seus compañeros da anterior corporación, é dicir, na anterior corporación aprobouse por unanimidade o proxecto, e ao mellor de non haber tido así, a senda a día de hoxe estaría xa rematada ou casi rematada. Pero, bueno, en todo caso, vostedes saben, e así se explicou en comisións e en plenos, que a parte da senda o proxecto contempla varias obras ou varias actuacións, entre elas a rehabilitación do pavimento, a pintura e unha nova iluminación da actual pasarela. Tamén hai unhas partidas para a retirada de árbores impropios da ribeira do río e sustitución por árbores propios de ribeira. Hai unha actuación moi importante na marxe esquerda do río Sil, augas abaixo, é dicir, ao cruzar a pasarela, se miramos toda esa ribeira augas abaixo, ao longo de, calculamos, máis ou menos 100 metros, con máis de 1000 metros cuadrados de céspede, é dicir, que se vai abrir aí unha nova praia fluvial. Bueno, pois unha vez que estén rematadas todas estas actuacións, haberá ver que máis nos deixa facer a normativa e a propia Confederación Hidrográfica. E, dende logo, a intención deste grupo de goberno é a de recuperar para o uso e disfrute dos veciños e veciñas do barco a área do Salgueiral. Por certo, respecto ás pistas de area, fai poucos días recuperáronse unha delas, a máis grande, xustamente a de fútbol, para o deporte, concretamente para o vólei. Xa se recuperara fai 5 ou 6 anos, porque así non lo pediran, e gastárase unha cantidad importante de diñeiro, gastáramos unha cantidad importante, porque se celebrara ali un campeonato galego de vólei playa. Logo, os seguintes anos, pois non lle deron continuidade, non houbo continuidade, pero agora fai uns días, e gracias ao Volei San Martiño, Voleibol San Martiño, a delegación en Valdeorras, que quero agradecerlle públicamente tanto as nenas que estuveron ali, que foron nenas, a maior parte delas, as que estuveron ali traballando, e os técnicos do clube, máis outros voluntarios, recuperaron esas pistas. Nós xa nos puxemos a disposición deles, como non podía ser de outra maneira, o concelleiro de Parques e Xardíns e Obras, e eu, do que necesiten, se necesitaban máis área dice que non fai falta, que simplemente nos encarguemos do mantemento para evitar que volvan a nacer máis ervas no sitio. Nos encargaremos deso e de algunha cousiña máis. Polo tanto, non podemos eliminar esa pista, porque ten actividade e parece que ten visos de que vai a ter máis actividade, polo tanto non a podemos eliminar. Estou falando da grande, non da pequena, que a grande é a de fútbol, pero é a que usan eles, porque cando hai un campeonato, en vez de montar unha cancha, montan transversalmente varias canchas e celebranse varios partidos ao mesmo tempo.
Respecto á marxe dereita do Sil, dende a pasarela ata as piscinas, sí que é certo que tanto ali no Salgueiral como neste lado pois hai certas deficiencias, algunhas delas por vandalismo, outras pois porque non tuvemos tempo, porque non houve ocasión, porque non hai o personal suficiente, etc., que habrá que ir correxindo pouco a pouco, pero moitas delas son pois por falta de civismo. Xa o dixo o voceiro do BNG, iso reconoceu, decir, se alguén tira unhas botellas de cerveza ou tira ou vai defecar ali ou tira papeles ou tira restos de non sei que, pois evidentemente eso pois non é falta de mantemento. Ese xustamente, que ademais é a niña bonita da do concelleiro de Parques e Xardíns, el está todo obrao pendiente, e de feito, pois podolles decir que o domingo a primeira hora da mañán marchou ali a correxir unha deficiencia dunha fonte a fonte que está cerca das piscinas, que estaba botando de continuo, e ala marchou a correxila el personalmente. Por lo tanto, sí que hai un mantenimiento, hai unha limpieza continua durante o inverno, pois non é diaria, porque tampouco fai falta, pero nos meses de brao, primavera e brao, sí que hai unha limpieza diaria, hai un personal asignado a ese espacio diariamente, polo tanto faiselle unha limpieza. Que ocorre? Que tú fas a limpieza a unha determinada hora do día, e ao cabo do día, por o malecón todos sabemos que pasan centos ou miles de personas camiñando, paseando, etc. E, bueno, pois un tira algo, outro tira algo, e ven o can e arrastra non sei que, ou vai, bueno. Respecto ás propostas que nos fan na súa moción, pois respecto ao Salgueiral, xa lle dixen antes que se levarán a cabo as actuacións necesarias para recuperar o espacio, integrando coas actuacións que se van a levar a cabo no proxecto e tendo en conta, lóxicamente, as restriccións impostas pola normativa. Evidentemente, hai que tratar de preservar ou recuperar aos merendeiros que se poidan, non eliminalos, é dicir, se podemos recuperar 7, pois 7, se poden recuperarse os 8, 8, os que se poida, porque o espacio así o pide, é un espacio con uso, aínda que parezca o que opinen que non, é un espacio con uso. Ainda fai 2 días ou 3, pasou polo Concello aí unha xente que querían organizar ali unha barbacoa, unha festa a nivel familiar ou de amigos, e viñan a pedir permiso para utilizar aquel espacio. Así que sí que ten un uso continuado. E na zona das canchas deportivas, pois xa o que lles dixen, xa sí que se están utilizando. E, a ver, isto é cíclico, é como todos os deportes, pois ás veces un deporte ten máis atracción ou ten menos atracción. Xa digo, fai uns 5 ou 6 anos recuperouse aquilo con gasto importante, logo non tuvo continuidade, pero bueno, ben vido sea que agora volvan outra vez a utilizalo. E con respecto á marxe dereita, xa dixen que xa se está atendendo, que se está facendo unha limpieza e un mantemento diario. Non hai máis que dar un paseo por ali, non hai máis que dar un paseo malecón. É a envidia de todos os que nos visitan de fora, que veñen de fora do barco e que nos veñen a visitar, e está segado, está desbrozado, está limpio, está dentro da limpieza, repito, dentro desas posibilidades, que non podemos ter ali unha persona de continuas 24 horas. E respecto á iluminación, eu tamén fixen un recorrido desde a cima ao fondo, desde o casino hasta as pistas polideportivas que están detrás das piscinas ou pasar as piscinas, e a iluminación está, pero eu creo que está correcta, está perfecta. Hai un punto, sí que é verdad que hai un punto que nos falta unha farola, que é unha farola que está, bueno, pues está en reparación, e hai 2 ou 3 puntos por ali que os árboles fan sombra, pero iso é inevitable. É dicir, se tú tes toda a línea de luminarias á altura do malecón, hacia abaixo, hacia o paseo, pois se hai algún árbol vai facer sombra. Pero, polo demais, eu convido a vostedes que visiten, que fagan ese recorrido nocturno, que ademais é moi bonito, e verán que está iluminado. Polo tanto, con respecto ao tema dos camiños, sí que é verdad que os camiños están en pedras, pero que cada vez que sube o río, cando recuperas un camiño destes con algún tipo de produto, sean pois sábrego ou sea o que sea, como non botes, e cemento non lo deixan botar, porque é así, porque é o cauce do río, entón é complicado, o río arrastra todos os finos e quedanse os máis gordos, que son as pedras, pero bueno, sí que se trata de recuperar. E con respecto aos aseos, sí que é un tema que xa se ten comentado tamén en comisións, que saben vostedes que se ten comentado en máis dunha ocasión, que temos que resolvelo, e a idea é, no momento en que se saquen a concurso outra vez os quioscos que están aí pendientes, pois tentarlle dar de solución por esa vía se é posible.
Nós, evidentemente, non podemos votar a favor desta moción porque nos están convidando a que fagamos un mantemento que xa estamos facendo, a que fagamos unhas actuacións que xa estamos facendo. É dicir, hombre, votarlle a favor sería reconocer que non estamos facendo o noso traballo cando realmente sí que se está facendo. Pola miña parte, nada máis. Moitas gracias. Javi. Vale, moi rápido. Os dous mencionan o de eliminar merendeiros. Nos falábamos de deixar varios, pero sí, é un punto que se pode discutir, e se queren recuperar todos os merendeiros está ben, por suposto. Ti non dices que no cauce do Sil, nese espacio, non se pode facer gran cousa. A ver, entón, é que hai unha cousa que eu non entendo personalmente. Dun lado, podemos facer unha senda, non lo permite hidrográfica, e do outro non podemos facer un mantemento, porque dice mantemento básico. Bueno, está desbrozado, pero ainda me comentaron que outro día hai animais mortos no Salgueiral, descompoñéndose. Eso me comentaron esta semana. Home, e calquera que hai animais descompoñéndose ali, mortos. E ainda me acaban de comentar outro día, de verdade. E iso, calquera persona que vaya por aí de fora ao Salgueiral ve como está e dice, que pena é sitio, home. Eso non está, que non está ben. De verdade, non ten un mantemento. A parte de desbrozar, é que non está ben. Non me comentas o tema de que se a ver se pode poñer un bar, un posto de xeados, unha zona para que vaya xente, porque eso lle daría vidilla. O tema do vólei, sí, bueno, manter unha pista grande, un areeiro grande, que se use para vólei ou para fútbol, pero manter sí, por suposto, es que comentámoslo na moción. E pouco máis, e que tamén que en outros sitios supoño que tamén terán problemas con hidrográfica, no Bierzo ou en Ourense. Parece, vou por outros pueblos e non vexo un parque tan grande, con tanto potencial, tan abandonado. E os veciños, esta foi a moción de todas as que presentei nas que traballamos que máis recepción tuvo en internet, positiva. O sea que a xente que se queixa moito de como está. Moitas gracias. Sí, Tamayo. Bueno, yo referente al comentario de lo que es el mantenimiento, yo no sé el mantenimiento que se ha hecho al parque de Salgueiral en los últimos 2 meses o 3, pero de luego hoy el matorral alcanzaba una altura que yo pienso que no se ha hecho nada todavía. Y yo creo que la climatología de aquí no solamente yo creo que es igual aprovechar lo que es el verano, sino también es que desde la primavera, salvo tiempo y periodo de lluvias también que han sido frecuentes en este año precisamente, pero que son los típicos merenderos que hay en otros sitios del Bierzo y en otros sitios que realmente se aprovechan desde marzo. Entonces, bueno, yo creo que llegado el caso sería acentuar un poco en lo que es el mantenimiento, porque también incluso desde marzo, sobre todo si la climatología es adecuada. Eso es simplemente. A ver, ya cierro yo el debate porque hay una cuestión, es decir, Aurentino, el portavoz, no ha dicho que tengamos un mantenimiento perfecto, ¿vale? Y ha aceptado como muchas cosas que son mejorables. Lo que ha dicho, ha marcado es un tema de plazos y evidentemente, y esa era la idea inicial, porque lo digo para los que sois, esta es la primera legislatura, fai 5 ou 6 anos, cando empezou todo o tema do Salgueiral, encargamos un proxecto a un paisasista do Barco que traballa en Barcelona e fixo un proxecto que afectaba a toda a área do Salgueiral, iba a Senda hasta Viloira e todo. E todo eso dun plumazo, cando o mandamos á Confederación, eliminou todo o que iba no Salgueiral por unha cuestión, porque a Senda non ten nada que ver co Salgueiral, porque a Senda non vai polo cauce, o Salgueiral é cauce e a Senda non. Donde vai a Senda non hai cauce, e donde está o Salgueiral é cauce, e o vemos cada 2, 3 anos que todo está cheo de auga. Por lo tanto, esa é a gran diferencia. Intentaremos facer todo o que se poida. Dende logo, haberá que mellorar. Nos temos eu agora non recordo de memoria, non sei se temos os desbroces do Salgueiral, non sei se son 2 veces ou 3, probablemente sexan 3 veces. Empezamos todos os anos e probablemente aí pois haberá que adiantarse e empezar antes. Solemos empezar en maio, non? É certo que este ano choveu moitísimo, moito calor, por tanto as ervas están disparadas. Tamén é certo que vamos a sacar a concurso en breve un tractor para o Concello con unha subvención da Deputación, unha parte pon a Deputación e outra parte pon ao Concello. Ben, cando nos teñamos o tractor, evidentemente teremos moitas máis posibilidades, porque o 80% ou 70% dos desbroces que hai que hacer no Salgueiral pode facelos, fáense habitualmente
habitualmente cun trastorno. Por lo tanto, evidentemente hai que mellorar as cousas, nos aceptamos que temos que mellorarlas, pero o que non podemos aceptar é que non se está a facer nada, porque a parte de aquí do río, é dicir, falase da iluminación que xa contestou o voceiro, falase de moitas cousas que evidentemente o camiño arreglouse, do outro lado, creo que foi o ano pasado, efectivamente, bueno, pois cada vez, bueno, fai 2 anos que foi cando creciou o río, medrou o río, pero evidentemente as pedras van saindo e demais. É dicir, pero as limitaciones son as que son. O Salgueiral é cauce, non é zona inundable, é cauce, é o propio cauce do río. E, polo tanto, aí, pois non nos... E xa fixemos un proxecto que o pagamos, ademais, e que non serviu para nada. Por certo, a ese proxecto deronlle, fai 6 ou 8 meses, un premio, non sei se foi a nivel galego ou a nivel nacional, polo proxecto en sí. Pero, bueno, non serviu para nada, porque, evidentemente, os informes de comisaría foron desfavorables. Por lo tanto, repito, nos iremos tratando estas cousas en comisión de obras, iremos planteando cousas, vamos a ver cando se pode empezar ese proxecto, iremos aceptando suxerencias para ver por onde empezamos, iremos plantexando cuestións para ver que opinamos e entre todos intentaremos mellorar ese espacio que efectivamente é único. Vale, por lo tanto, queda pechada o debate e pasamos á votación. Votos a favor? 7 votos a favor, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 votos a favor, votos en contra, 9 votos, por lo tanto queda rexeitada a moción. A seguinte moción, o punto número 4, previa ratificación tamén da súa inclusión na orde do día, proposta presentada polo Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego relativo aos riscos e graves danos que están sufrindo os animais domésticos e das entidades gandeiras. Manuel. Bueno, ratificamos a súa inclusión por unanimidade e, por lo tanto, pasamos ao debate. Moitas grazas. Benvidos tamén aos membros da Asociación Sirival ao Pleno. Leo entón unha introducción que teño preparada en vez de ler toda a moción, porque é moi longa, e despois leo os acordos finais. Desde o BNG temos a obriga de ser portavoces no Pleno dos problemas de colectivos, de cidadáns e de cidadás. Esta moción está relacionada con esa obriga. O Real Decreto 666 de 2023 de 18 de xullo regula a distribución, prescripción, dispensación e usos de medicamentos veterinarios. Tratábase de mitigar a resistencia aos antibióticos imprescindibles para a práctica clínica, pero cuxa eficacia está diminuindo. Este é un desafío e a Organización Mundial da Saúde considera unha das ameazas para a saúde. Estamos, pois, falando dun Real Decreto que é de 2023, pero que tiña unha disposición final quinta que entrou en vigor o 2 de xaneiro de 2025 e que ten que ver coa comunicación dos datos de prescripción veterinarias de antimicrobianos para animais de compañía. Hai unha ferramenta central para a comunicación de prescripcións veterinarias de antibióticos que se chama Presvet. Esta ferramenta adaptouse do modelo gandeiro ao ámbito dos animais de compañía, un sector que non é equiparable ao anterior polas súas deficiencias estruturais. As explotacións gandeiras levan máis tempo sometidas a estricta regulación respecto ao uso de antibióticos, están máis acostumadas a sistemas de control centralizado e poden beneficiarse da compra de medicamentos a gran escala. Por outro lado, poden declarar tratamentos colectivos, o que fai que sexa máis sinxelo a nivel burocrático o uso do sistema Presvet. As clínicas veterinarias de pequenos animais teñen máis problemas coa nova normativa. Por exemplo, como na súa gran maioría atenden casos individuais, multiplican os trámites burocráticos. A maioría das clínicas non teñen infraestrutura administrativa, teñen menos flexibilidade e restriccións inaplicables. Por exemplo, prescribir envases enteiros, o cal xera refugallos e pode encarecer os medicamentos. Exixir identificación electrónica obrigatoria antes dos tratamentos dificulta tratar animais non identificados. Dividir os antibióticos en categorías e ir escalando, entre comillas, en función da súa efectividade pode retrasar e agravar o tratamento, ao mesmo tempo que cuestiona o criterio profesional do veterinario.
Os cultos ocultos e as barreiras administrativas poden disuadir o responsable dos animais de buscar atención veterinaria. O IBE do 21%, a diferencia do 10% do gandeiro, aumenta a carga dos responsables dos animais. O artigo 39.1 do Real Decreto 666/23, que entrou en vigor, sinala que os veterinarios teñen que comunicar desde o pasado mes de xaneiro o número de microchip do animal. As sancións previstas poden ir de 3.000 a 600.000 euros, o que fixo que o goberno tivese que sacar unha nota aclaratoria para exculpar os veterinarios, que non querían acudir aos chamados das protectoras de animais por medo. Os veterinarios que non podían completar todos os datos do animal de compañía non identificado. Dado que o consumo de antibióticos en animais de compañía representa menos do 1% da produción farmacéutica de antimicrobianos, a aplicación desta normativa é desproporcionada e carece de sustento suficiente, non compensando os posibles beneficios cos prexuicios que está provocando. Entre as posibles solucións e recomendacións dos entendidos están unha moratoria inmediata do Real Decreto 666/23 de tal forma que se poida adaptar e axilizar os procedementos, así como adecualos á idiosincrasia dos centros veterinarios de pequenos animais. Abrir un período de consultas con veterinarios, administración local e asociacións de protección animal para garantir a protección e benestar animal e adaptar a regulación para reducir a burocracia que exixe o Real Decreto 666/23. Formarse con abogados especializados en dereito animal para coñecer mellor a nova normativa. E para concluir, o Real Decreto 666/23 e a súa implementación a través de Presvet revelan a necesidade dun enfoque equilibrado que non sacrifica o benestar animal por unha restricción excesiva. Pídese unha maior participación dos profesionais veterinarios no desenvolvemento e aplicación da normativa. A loita contra a resistencia dos antimicrobianos precisa a cooperación e o diálogo para non comprometer a atención veterinaria e a saúde dos animais. Os acordos que di a Nación entón, leo rapidamente, o Concello asume as reivindicacións dos profesionais sanitarios veterinarios, os donos dos animais de compañía e as entidades ou agrupacións gandeiras e apoia a liberdade de prescripción veterinaria recollida no artigo 43 apartado I da Lei 44/2003, así como o respecto pola autonomía técnica e científica dos veterinarios no exercicio da súa actividade profesional. Igualmente asumimos o compromiso de velar pola protección da dignidade dos animais e o seu benestar, cooperando con todas as administracións públicas en materia de protección animal, compartindo información que garanta o cumprimento dos obxectivos de protección dos dereitos e benestar animal. O Concello, no seu recoñecemento de que os animais son seres dotados de sensibilidade, comprométese a un diálogo activo, construtivo e intenso cos colectivos afectados e recabará toda a información que lle sexa suministrada a fin de promover todas as políticas de recoñecemento e protección dos dereitos e o benestar dos animais, especialmente no relacionado coa liberdade de prescripción dos veterinarios e a saúde dos animais. O Concello comprométese a que, naqueles ámbitos que non sexan da súa competencia, pero que sexan necesarios para garantir a protección dos dereitos e benestar dos animais, promoverá ante o Goberno da Comunidade Autónoma e ou da Diputación Provincial a adopción da normativa axeitada aos fins da protección dos dereitos e do benestar dos animais, especialmente no que atinxe a liberdade de prescripción veterinaria e, en concreto, o uso de antibióticos segundo o exercicio da súa lex artis, o sea, os coñecementos que teñan os veterinarios, non? Rigor científico e conforme a lei artigo 40.3b apartado I da lei 44/2003, de acordo co Regulamento da Unión Europea de 2019/6 do Parlamento Europeo e o Consello do 11 de decembro do 2018. E cunha aplicación correcta e proporcional do Real Decreto 666/23 que garanta a saúde dos animais. O Concello comprométese a trasladar esta moción ao Congreso dos Deputados de ser necesario co fin de que o artigo 32 do Real Decreto 666/2023 sexa modificado para eliminar a imposición previa dun exame laboratorial como requisito para a prescripción dun antibiótico a un animal, adaptando así o texto ao Regulamento da Unión Europea de 2019/6. ¿Quién vaya a leer? Hola, buenas tardes. Nosotros vamos a apoyar la moción
ya que entendemos que un veterinario está capacitado y cualificado para poder recetar y administrar los medicamentos antibióticos correspondientes a cada animal, solo faltaría. Con este decreto que el Gobierno de España introdujo, está desacreditando a los veterinarios y, además de experiencia, también tienen una guía que les, como si fuera el vademecum de los médicos de cabecera, que incluye en su composición información sobre los medicamentos para facilitar la toma de decisiones. Y esta guía a los veterinarios también les ha tenido un costo en horas y dinero. Es como si nosotros vamos al médico de cabecera por anginas y nos tienen que hacer un examen muy exhaustivo para que nos den el antibiótico. Pues a los animales igual, habrá que, si tienen patologías más fuertes, sí que tendrán que hacer estudios, pero normalmente los veterinarios de entrada saben perfectamente qué antibiótico o medicamento le tienen que dar. Para que los que tenemos mascotas, es un miembro más de la familia, que también están pagando sus impuestos como uno más, en su comida, tratamientos y todo eso. Nosotros sí vamos a votar a favor. Sí, Orlando. En los debates de esta moción es importante o concepto de lex actis. A lex actis es un concepto fundamental no ámbito da medicina e a saúde. Refírese ao conxunto de conocimiento, habilidades, técnicas e procedimentos que se consideran necesarios e apropiados para o diagnóstico, tratamento e cuidado dos pacientes. A lex actis está basada en la evidencia científica, en la experiencia clínica, en la actualizarse constantemente a medida que surgen nuevos avances y descubrimientos en la práctica médica. Para ilustrar el concepto de lex actis, podemos considerar un caso de un paciente que acude a una consulta médica con dolor abdominal o fiebre. El médico que le atiende debe seguir una serie de pasos y criterios para llegar a un diagnóstico y establecer un tratamiento adecuado. Estos pasos y criterios forman parte de la lex actis de medicina y pueden incluir los siguientes: obtención de una historia clínica del paciente, realización de una exploración física, realización de pruebas diagnósticas, establecimiento de diagnóstico, prescripción de un tratamiento, seguimiento y evaluación del tratamiento. Todos estos pasos y criterios son fundamentales para que a práctica médica forma parte de la lex actis de medicina. Con todo, cabe destacar que la lex actis no es una ciencia exacta y que puede variar en función de factores como a gravedad de la enfermedad, a complejidad de los casos o a preferencia de los pacientes. Por otra banda, es importante destacar que la lex actis no solo aplica en la práctica clínica, sino también en la investigación, en la formación médica. Los profesionales de salud deben estar al día en los últimos avances y descubrimientos en su campo y aplicarlo de manera ética y responsable en su práctica diaria. Asimismo, deben formar la siguiente generación de profesionales de salud, transmitiendo conocimiento y habilidades necesarios para garantir una atención de calidad. No caso de la salud de los animales, los profesionales de veterinario es una profesión reglada y regulada por la Ley 44/2003, del 21 de noviembre, de ordenación de las profesiones sanitarias. A sus actuaciones están sujetas a normas que regulan la responsabilidad civil sanitaria. Con todo, hay que tener en cuenta que la responsabilidad civil de los veterinarios presenta un ámbito específico de actuación, ya que tiene unas características propias a la hora de determinar a diligencias exigibles a estos profesionales. Y eso, por tanto, su objetivo no es curar una persona, sino de un animal. En cambio, no tiene la capacidad de comunicación humana para indicar qué tipo de doença o dónde o sufre. Además, el añadido coste-beneficio de los medios diagnósticos pueden servir de pauta a la hora de decidir o no su conveniencia de su tratamiento por parte del propietario del animal. Con carácter general, hay que manifestar que lo mismo xeito que a otras profesiones sanitarias, la obligación de veterinario es una obligación de medios y no de resultados, por lo que o profesional no puede garantir la cura del animal, sino que aplicará a diligencias medias que le imponen la ley artis veterinaria, poniendo todos los medios a su alcance para la sanación de un animal. Esta moción trae a este pleno una preocupación
por parte de los propietarios de las mascotas en cuanto a los cuidados de sus animales de compañía y a la probable disminución de la capacidad asistencial por parte de los profesionales veterinarios en cuanto a la ley Actris y a sus obligaciones éticas de dar la mejor atención posible y de calidad. La implantación del Real Decreto 666/2023 deberá ser armónico con el Reglamento de la Unión Europea 2019/6 del Parlamento Europeo y del Consejo del 11 de diciembre de 2018 sobre medicamentos veterinarios y por lo que se deroga la Directiva del 2001/82 de la Comunidad Económica, que es aplicable desde el 28 de enero de 2022 y que del mismo xeito que o Real Decreto 666/2023 ten como objetivo mejorar o mercado, a fabricación, a importación, a exportación, el suministro y distribución, farmacovigilancia y control de uso de medicamentos veterinarios, garantizando al mismo tiempo el más alto nivel de protección de la salud pública, la sanidad animal y el medio ambiente. La norma está orientada a garantir un uso prudente y responsable de los medicamentos veterinarios a lo largo de la cadena de distribución, teniendo como principal objetivo la lucha contra la resistencia antimicrobiana y la reducción de las necesidades de uso de medicamentos antimicrobianos en línea con la comunicación de estrategia de granja a la mesa, para un sistema alimentario justo, saludable y respetuoso con el medio ambiente. Dentro de este contexto, debe garantizarse el ejercicio profesional de los veterinarios en Leg Actris y proteger los derechos a salud de los animales de compañía. El Grupo Socialista asume los acuerdos propuestos y votaremos a favor de esta moción. Manuel. Por sinalar algúns puntos, porque claro, informándonos sobre a moción son cuestións que chaman a atención. Di, por exemplo, que aínda que, porque se supón que algunhas normas que van cambiando, non? E di, aínda que se poidan tratar sin microchip o que exixen para identificar o animal, que fai que incluso máis fácil poñerlle o microchip que rellenar e que encher todo o cuestionario exixido. O sea, que é moi complicado pois encher eses cuestionarios. Di que un enfermero, cita aquí, dice que podría hoxe prescribir hoxe en día máis libremente ca un veterinario, di. Que incluso se está obrigado a prescribir basándose en prospectos que na gran maioría son obsoletos no principios activos, que se rebeixou a multa de 60.000 de 60 a 600.000 e que a 600.000, que non son xa multas a máis elevada, e que temen que sexa un recurso para así poder poñer máis multas, non? Porque é máis fácil entre 60 e 600 euros. Que tampouco que tampouco ten sentido que se na lei de benestar animal son considerados os animais seres sentintes, que se sigue considerando a mascota un ben de luxo e os tratamentos están gravados con IBE do 21%. O de que obriga a realizar as varias fases que sin unha burocracia antes de poder utilizar o antibiótico, que é o que complica moitísimo. O feito de ter que utilizar unha caixa completa de medicamentos, pois que tamén que complica moitísimo, porque existen, din eles, a posibilidade de xenéricos. Pero vamos, era simplemente por citar algún texto máis. Dos sí, si quieres añadir nada. Orlando, ¿quieres añadir algo? Aclarar una cuestión, ¿no? Porque la verdad que hay determinados tipos de cuestiones, sobre todo legislaciones de esta envergadura, que son difíciles traerlas para discutir, digamos, en un pleno como el nuestro, ¿no? Es decir, la verdad que lo reconozco, que me ha dado un montón de trabajo, y me he leído
tanto la ley como veterinario, como me he leído lo de la Unión Europea, es decir, he consultado con veterinarios, con inspectores veterinarios, he leído legislación de abogados sobre porque esto tiene que ver no solamente con el buen hacer, sino también con el mal hacer, porque es decir, la atención tanto de las personas como en este caso de los animales puede darse pues que el conocimiento esté adecuado a lo que quiera, en este caso, el propietario del animal, y puede, si no está de acuerdo, puede poner reclamaciones al respecto, ¿no? Por eso es muy importante el que el veterinario pues, tenga su posibilidad de ejercer en lo que se llama la ley Actris, es decir, su conocimiento y todo, pero tiene que estar adecuado, es decir, tiene que también esta ley crea conciencia y ha creado una mejora importante en lo que es la alta ganadería, todo lo que es el tema de todo el tema la lucha contra la resistencia de los microbios, que es un tema que es muy importante. En este momento pues todos los animales, digamos, que van a la mesa, que los comemos, es decir, están mucho más regulados de lo que estaban gracias a tanto a la normativa europea como a esta ley. Y por otro lado, digamos, no creo que sea una ley para cobrar multa, porque hasta la fecha no se ha cobrado ninguna multa. Es decir, más se ha ajustado, y creo que hay una enmienda en una ley que se está tramitando sobre alimentación en el Parlamento, pues, donde se van a ajustar, digamos, los criterios para sancionar, lo que no significa que la inspección veterinaria debe seguir existiendo como existe la inspección médica, porque bueno, pues también hay mal uso del conocimiento y de los usos, nada más. Bien, pues entonces lo sometemos a votación. Votos a favor por unanimidade. Pasamos al punto número 5, previa ratificación da súa inclusión na orde do día, proposta presentada polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE para a creación dunha unidade especializada de enfermidades pulmonares ocupacionais no Hospital Público de Valdeorras. Perdón? Sí, primeiro, ratificación da súa urxencia, queda ratificada por unanimidade, e comenzamos o debate. Aurentino. Gracias, alcalde. A silicose é unha enfermedade profesional grave que afecta a traballadoras e traballadores expostos ao polvo de sílice cristalina na minería, na cantería, na industria transformativa de materiais de orixe mineral e na construción. Un informe do Ministerio de Sanidade conclúe a reemerxencia da silicose en España, rexistrándose en 2024 a 520 casos do total de 5.900 comunicados desde o ano 2007. Uns datos que confirman o deterioro da situación sobre o que se alerta ou xa alertaba o Instituto Nacional de Silicose, o INS, cando confirmou 224 novos casos de silicose en 2023, marcando unha cifra sustancialmente superior á media dos últimos 15 anos. O incremento reflicte a persistencia da enfermedade e a urxencia de políticas para o seu control, sobre todo en sectores como a extracción de roca ornamental, granito e lousa, que son os principais responsables dos novos casos, o 36,2% do total. Galicia segue ser a comunidade autónoma española máis afectada pola silicose. Durante o período 2020-2023, no territorio galego concentráronse o 28,1% dos partes de declaración de enfermedades profesionais por silicose de todo o Estado español, con 447 casos notificados segundo os datos recollidos no informe La reemergencia de la silicosis en España. Galicia eríxese deste xeito como a comunidade máis afectada con diferenza, duplicando a incidencia de Andalucía, que ten o 14,2% dos casos, e moi por encima de Valencia, ten o 12,4%, de Castela e León, que ten o 13,2%, e de Euskadi, que ten o 5,9%. Este alto impacto está vencellado á longa tradición da industria extractiva galega, contabilizando importantes tasas de actividade nas explotacións de granito e lousa, así como as actividades de procesamento destes minerais. En Galicia, é a provincia de Ourense onde a silicose ten unha maior afectación debido á transformación da pedra natural, destacando aquí o sector da lousa e sendo a comarca de Valdeorras a que máis padece o auxe desta enfermedade.
En 2023, segundo os datos do Instituto Nacional de Silicose, o sector da lousa foi responsable de 56 novos casos, o que representa o 25% total de casos a nivel nacional. Isto pon de relevo a importancia deste sector na nosa provincia, onde se extrae arredor do 70% da produción española de lousa. Na distribución dos procesos asistenciais por tipo de diagnóstico, Ourense presenta unha carga case exclusiva de diagnósticos secundarios, que significa que moitos casos de silicose están ser ditaminados como complicacións doutros problemas de saúde, o cal pode subestimar o seu auténtico alcance. O estudio epidemiolóxico médico-técnico de los trabajadores de la pizarra en Galicia, elaborado polo INS, revela que a silicose asociada á extracción e procedemento de lousa ten unha longa traxectoria histórica en Ourense. O documento que analiza a exposición ocupacional á sílice cristalina entre os traballadores da lousa na nosa provincia destaca que, primeiro, a maior parte dos casos de silicose están relacionados con exposicións prolongadas no sector extractivo. Segundo, o tempo medio de latencia entre a exposición e o desenvolvemento da enfermedade oscila entre 12 e 15 anos. E terceiro, a idade media dos pacientes nos procesos asistenciais por silicose en Ourense sitúase alrededor dos 74,8 anos, denotando un desenvolvemento acumulativo da enfermedade ao longo do tempo. A sílice cristalina está clasificada pola Axencia Internacional para a Investigación do Cancro, a IARC, como sustancia canceríxena, engadindo un risco potencial á exposición adicional á silicose. A nosa provincia presenta un perfil único no contexto da silicose en España, requerindo de accións específicas para previr e atender a enfermedade. É moi importante a adopción dun plan integral que combine medidas preventivas, tratamento médico, sensibilización e desenvolvemento tecnolóxico. No último pleno da Deputación Provincial de Ourense do pasado mes de abril, e a iniciativa do Grupo Provincial Socialista aprobáronse as seguintes propostas. Primeiro, instar as autoridades sanitarias, empresariais e mutuas a avanzar cara á creación dun rexistro provincial de enfermidades profesionais que inclúa datos específicos sobre os casos de silicose, a realización de estudos epidemiolóxicos para identificar sectores de risco e zonas prioritarias, así como facilitar exámenes médicos gratuitos e periódicos para traballadores expostos á sílice, con vistas a mellorar a detección temperada á enfermedade e xerar datos precisos para deseñar políticas efectivas. Segundo, instar aos organismos competentes a promover e ou mellorar a adopción de protocolos de seguridade laboral para as empresas en sectores de alto risco, minería, canteiras, construción. Incentivar a instalación de sistemas de ventilación e aspiración en espazos de traballo con pó de sílice e establecer auditorías laborais regulares para verificar o cumprimento da normativa de seguridade con vistas a reducir a exposición dos traballadores e traballadoras e previr novos casos de silicose. En colaboración coas asociacións do sector, instar as autoridades competentes a posta en marcha de campañas informativas dirixidas a empresarios, traballadores e sociedade en xeral sobre os riscos de exposición ao pó de sílice, organizar obradoiros e xornadas formativas e distribuir material didáctico sobre medidas de protección e dereitos. Cuarto, instar aos organismos autonómicos e empresariais a afondar na colaboración con universidades e centros de investigación para avanzar no coñecemento da silicose e promover solucións científicas e tecnolóxicas que minimicen o impacto da exposición á sílice. Quinto, instar aos organismos autonómicos e nacionais a manter e incrementar se procede e abrir novas liñas de axudas para a modernización de canteiras e obradoiros artesanais para incorporar equipos que reduzcan a emisión do polvo, promovendo dinámicas laborais que dean prioridade á saúde e sustentabilidade do sector para preservar a actividade económica e avanzar cara á protección das traballadoras e traballadores. E por todo o exposto, o Grupo Municipal Socialista presenta a seguinte proposta de acordo. Instar a Consellería de Sanidade a creación dunha unidade especializada de enfermedades pulmonares ocupacionais no Hospital Público de Valdeorras, dispor de especialistas no devandito centro médico e garantir a gratuidade de tratamentos médicos que inclúan a rehabilitación respiratoria e asistencia psicolóxica para pacientes con silicose,
e facilitar o acceso e axudas económicas a persoas con silicose incapacitante para brindar unha atención integral e mellorar as condicións de vida dos afectados. Moitas grazas. Nesta primeira intervención remato aquí. Sí. Quen defende? Sí. Sí, Manuel. Cando un concello ou unha comarca ten graves problemas estruturais que se manteñen no tempo, como é no caso de Valdeorra, coas comunicacións ou a sanidade, e as administracións e grupos políticos non damos coa solución pertinente, sempre ten que ser a cidadanía a que se poña á fronte e tome a iniciativa. Pasou hai pouco coas nais que saíron manifestarse porque non había pediatras, e segue sen habelos, e pasa no caso que nos ocupa da silicose. O 13 de decembro de 2024, Óscar, na súa páxina de Facebook, lamentábase de que os enfermos de silicose non tiñan neumólogo no Hospital do Barco e que tiñan que ir a Ourense. Dicía que un compañeiro lle suxerira crear unha asociación de enfermos de silicose. O 27 de decembro, Óscar convocaba aos enfermos de silicose a unha reunión na porta da Casa de Cultura, no Teatro Lauro Olmo, ás 11 da mañá do 3 de xaneiro. Pois ben, ese 3 de xaneiro, desafiando a chuvia, na foto vense moitos paraugas, Óscar conseguiu reunir un bo grupo de persoas. Estaba nacendo a Asociación de Silicose de Valdeorras, a Silival. O 29 de marzo, o sábado 29 de marzo, a 6 da tarde, a Silival mantiña unha asamblea multitudinaria, non se collía no salón de multiusos, asamblea na que os que se puxeron á fronte da asociación recibiron o apoio entusiasmado dos presentes no acto. Falou José, e falou ben, todo o mundo saiu ilusionado ata o punto de que hoxe a asociación conta con centos de asociados. Os dirixentes da asociación percorreron toda Galicia informándose e buscando apoios, e nesas seguen, e aquí seguen tamén. Mantiveron reunións non moi satisfactorias, parece ser, coas autoridades sanitarias, que mesmo impediron que poidese entrar Suso o asesor que levaban. A nosa admiración, pois, e os nosos parabéns á Asociación de Asilival. Dentro dese apoio aos dirixentes de Asilival, asistiron o 9 de abril no Parlamento Galego, convidados polo BNG, a intervención na que o noso deputado Secundino Fernández lle preguntaba ao conselleiro de Sanidade como valoraba o feito de que, sendo Galiza o territorio do Estado español onde máis casos de silicose se diagnostican todos os anos, salientando os casos de persoal activo, non exista no sistema público de saúde galego unha unidade especializada e haxa nega levou ao Parlamento numerosas iniciativas relacionadas coa doenza e tamén nesta legislatura o 23 de xaneiro o BNG rexistrou no Parlamento galego unha proposición non de lei na que demandaba da Xunta poñer en marcha nos Sergas unha unidade especializada na diagnose e tratamento da silicosis localizada en Valdeorras e que servise de centro de referencia para toda Galiza. Evidentemente, o BNG vai apoiar a moción do Partido Socialista, aínda que, como se fixo no caso das nais que presentaron o texto de pediatría no pleno, nos gustaría que fose algo conxunto no que aparecese o nome de todos os grupos, ou dos que, polo menos, como é o noso caso, quixese estar. Como os de Asilival piden o apoio, así se aparece nos medios de comunicación, de todos os concellos, o apoio de todos os plenos, pois sería bo un texto conxunto que así tivesen, digamos, máis forza, non? Dicíamos que íamos a apoiar a moción porque a creación dunha unidade especializada de enfermidades pulmonares ocupacionais no Hospital Público de Valdeorras é algo ao que non debemos renunciar. Potenciar o noso hospital e non deixalo desmantelar polo goberno do PP da Xunta é unha obriga de toda a cidadanía valdeorresa e das súas institucións. Entre os anos 2012 e 2023, segundo os datos do Instituto Nacional de Silicose, a maior parte dos novos casos de silicose deros en Galicia, 943, e dentro de Galiza, a provincia con máis novos casos foi Ourense, 567. O sector laboral que máis novos casos aportou en Galiza foi a Louxa, 607, e como todos sabemos, Valdeorras é a terra da Louxa por excelencia. Según se algún hospital necesita unha unidade especializada en enfermidades pulmonares, é o noso. Pero sen entrar en máis datos, que serían todos favorables a crear aquí a unidade de silicose, chegaba con estar presente na multitudinaria Asamblea de Asilival o pasado sábado 29 de marzo para darse conta de que estamos ante un problema moi grave na comarca.
Ali era onde tiña que estar o Conselleiro de Sanidade para tomar conciencia do problema e ver a centos e centos de persoas se reunían nunha asamblea preocupados pola súa saúde e pola dos seus familiares. Quen defende? Dose. En primer lugar, quien tiene la responsabilidad de proporcionar atención médica a los trabajadores afectados por silicosis, incluyendo el diagnóstico, seguimiento y tratamiento, son las mutuas. Estos deben realizar exámenes necesarios para diagnosticar la silicosis según la normativa para el diagnóstico y seguimiento de la silicosis. Es más, deben ofrecer el tratamiento adecuado, incluyendo la rehabilitación pulmonar y la gestión de todos los síntomas. Desde el día 22 de abril, la Xunta de Galicia puso en marcha una unidad de atención a la silicosis y enfermedades pulmonares en el Hospital Comarcal de Valdeorras, la cual permitirá coordinar con el Sergas, facilitando y agilizando el diagnóstico de las patologías. Demos una oportunidad a este servicio y no hagamos boicot como se está pretendiendo. Nosotros no nos vamos a abstener, y no porque no queramos especialistas en el barco. La falta de especialistas es a nivel nacional, tanto pediatrías, neumólogos, traumatólogos. Para ello, este partido va a presentar también una moción al respecto, con el fin de que el Gobierno de España aumente las plazas MIR en la medida de lo necesario, y así podremos solventar la carencia de los facultativos. ¿Alguna intervención más? Oiga, un poquito de... me parece bien, pero un poco de respeto al Pleno, que esto es inaceptable, ¿eh? No... Bien, salimos, dejamos lamentar y pido disculpas porque no ha sido posible cortar este tema, pero repito, el público oye, escucha, ve, pero no habla fuera de lugar, ¿no? Y sobre todo no falta el respeto a las opiniones que dé ningún concelleiro de este pleno. Diga lo que diga, nos guste o no nos guste. Muchas gracias. Continúa el pleno. E estaba en alguna intervención máis? Gracias, alcalde. Bueno, antes, na exposición de motivos da moción, hai dous datos que son moi significativos, que non dei antes, pero que os vou a dar agora. Dos 10 pensionistas diagnosticados con silicosis nese PAC de diagnosticados en Galicia, dos 10, o 80% proviñan do sector da pizarra, na monoconiosis simple, e na complexa o 75%. Que quero dicir con isto? Que hai por aí moitos xubilados da pizarra que son silicosos e non o saben, moitos. Ben, despois hai dous detalliños tamén, ou dous datos que me gusta tamén recordar, que son os seguintes. No ano 2008, sei que non vai a ser comparable, vanme decir vostedes que a nivel de volumen de pacientes, no ano 2008 o Sergas creou no Hospital Arquitecto Marcide de Ferrol unha unidade de atención á asbestosis, que é outro problema pulmonar moi grave, que se dá sobre todo naquelas zonas onde había astilleros, asteleiros, e polo uso do asbesto como un material illante que se utilizaba e aquelo respirábase de continuo. Aí hai moitos miles, prácticamente todos diagnosticados con asbestosis de Galicia están na zona de Ferrol. Hai moitos miles, pero creouse ali unha unidade específica. Pero tamén se creou no ano 2017 unha unidade específica para a silicosis no Álvaro Cunqueiro de Vigo. E aí sí que a proporción de afectados polo tema do granito da zona de Porriño, Mos e toda aquela zona onde están as canteiras, aí sí que competimos, pero ao mellor con goleada por parte de Valdeorras. E en Valdeorras, de momento, o único que se nos ofertou, o único que se nos acaba de implantar, é unha unidade de atención a la silicosis e enfermedades pulmonares intersticiales, que vai a estar gestionada por unha enfermera que coordinará os casos de proceso asistencial de cada paciente, orientándoos sobre pruebas, derivaciones e tratamientos, e axudándoos a que o seguimento sea máis fluido e personalizado. Isto non o digo eu, isto creo que dixo o gerente da área ou o conselleiro. Ahora mesmo non teño dato, pero algún responsable do Sergas dixo isto.
¿Por qué digo esto? Bueno, pues porque, oiga, si creamos unha unidade de atención a silicosis en Valdeorras, creémola como a de Vigo, como a do Hospital Álvaro Cunqueiro, na que hai un equipo de neumoloxía e na que hai un neumólogo, e logo sí que tamén dispoñen nesa consulta de neumoloxía, tamén dispoñen dun xestor de casos que é un profesional de enfermería que vai a coordinar a realización de probas. Está disponible para que o paciente contacte con el de maneira telefónica en caso de teña algunha duda, etc. É dicir, vai a ser o que o guíe. Pero aquí en Valdeorras vamos a seguir, polo que parece, coa mesma situación na que estamos. É dicir, ese xestor ou esa xestora pois vai a asesorar, oiga, para asesorar, en fin. E contestándolle o que decía a voceira do PP con respecto a que é obriga das mutuas, é certo, é obriga das mutuas mentres están en activo. Pero cando deixan de estar en activo, cando lle detectan o grado 1, pasan a estar inactivos e dependen totalmente do sistema sanitario nacional, que depende do resto da población. Por lo tanto, pasan a depender do hospital comarcal ou de desplazarse a Ourense 200 kilómetros de ida e volta. Nada máis, moitas gracias. Hai alguna, Manuel? Sí, dous pequenos detalles, dúas observacións. Claro, o que decía concelleiro Tino, non é problema das mutuas, por exemplo, que en medicina interna só hai 4 médicos cando debería haber 10, en radioloxía hai un experto cando tiña que haber 4, ou en oftalmoloxía só hai un especialista, en rehabilitación non hai especialista, en neumoloxía non hai especialista, ou en pediatría que non hai especialistas, vamos, que non é esa a razón. Eu dicía que facía unha cronoloxía das reunións de Asilival co BNG ou da intervención do BNG con relación á silicose, pero tamén é verdade, recoñezo que o Partido Socialista, e aí está a hemeroteca, di que xa se empezou a preocupar polo tema tamén moito antes, porque ven na prensa, na hemeroteca, ven na prensa unha reunión do 23 de 12 de 2021 onde aparece o señor concelleiro Tino, daquela aínda con máscara, nunha rolda de prensa na sede do PSOE con Carmen Rodríguez da Costa, con Rafael Rodríguez Villarino, que presentaban unha iniciativa para reclamar en Ourense un centro de referencia. Daquela non sei se sería en Ourense e non en Valdeorras, non sei despois ao final, porque isto foi, non sei se foi en decembro, despois ao final non sei como terminou a cousa. Dosi. Sí, yo quería decir que también, yo solo hacía referencia, o sea, solo se hace alusión al Sergas, por eso yo también quería puntualizar que también es de las mutuas, que sí que es verdad que aquí una vez que se está diagnosticado y que sí que es verdad que se necesita un especialista, por así decirlo, pero es que el traer un neumólogo aquí para unos seguimientos no solamente implica un neumólogo, necesitas un neumólogo especializado, necesitas un radiólogo especializado, y todo eso, sí es verdad que ahora mismo han salido un mogollón de casos, porque sí, yo soy una perjudicada, yo estoy jubilada de silicosis, o sea, a mí me conviene también como a los que más. Sí es verdad que han salido un montón de casos. ¿Por qué? Porque antiguamente no se usaban los EPIs, pero que ahora, por suerte, en las empresas, primero, se están utilizando los EPIs por obligación. Se están reformando las naves todas para que el problema de las sílices se corte. No se va a erradicar de todo, pero sí se va a cortar. Y se van a salir muchos menos casos. Primero vamos a empezar por la enfermera esta que se nos da el Sergas, y seguiremos, desde nuestro punto, seguiremos pidiendo que se nos ayude. Pero vamos primero a empezar paso a paso, no vamos a querer avanzar. No hay especialistas, pero en todos los sectores. No solamente en neumología, en pediatría, que hay, como dijo el del BNG, que no ha venido un pediatra, pero es que no solamente se trata solamente aquí en el Barco. Este caso lo tenemos en el Barco, lo tienen en Castilla y León, lo tienen en Andalucía, lo tienen en todos los sitios. Entonces vamos a dar una oportunidad a esto y después seguir paso a paso. Que yo personalmente reconozco que sí, que es verdad, que es un tema muy delicado.
Pero bueno, vamos paso a paso. Bien, Nada más. yo creo que es por alusión. Perdón, simplemente por unha agradezcolle a Manuel que recordara esa reunión do 21, do ano 21, e sí que naquelas o que se pedía era ese centro de referencia, porque aquela reunión planteárase como apoio ao convenio que acababan de asignar no sector da lousa entre os sindicatos e a patronal, e nese convenio pois, especificaban ou reivindicaban un centro de referencia. Eles reivindicaban en Galicia, nos pedíamolo para Ourense. E xa para rematar, para decirlle a voceira do PP que non haxa especialistas no mercado non quere dicir que non reivindiquemos esa unidade de atención aquí en Valdeorras. En todas as comunidades que mencionou o Goberno Partido Popular, nas que non había pediatras especialistas. Ben, sin máis intervencións, vamos a centrarnos. O debate está rematado. Sometemos a votación la moción, por lo tanto, votos a favor, 9, 10, 12 votos a favor, abstencións, creo, 4 abstencións. Por lo tanto, queda aprobada a moción. Pasamos ao punto o seguinte, outras mocións dos grupos políticos no seu caso, punto número 6, previa ratificación da súa ausencia e inclusión ao orde do día, moción presentada polo concelleiro e vocero do Grupo Municipal do Partido Popular, don Antonio Melo, solicitude de aumento das plazas MIR. E aquí disculpamos a concelleira de Cultura para que acuda ao acto da clausura das jornadas de Vagalume. Quen defende a moción? Maite. Buenas tardes otra vez. Gracias a Silibal por presentarse a este pleno y escucharnos en las mociones que van a día de hoy. Bueno, hay una ratificación, no sé si va incluida o no va incluida. Me permites que te interrumpa un segundo, es que non ratificamos a ausencia. Con o tema de que marchara a concelleira, foiseme, por lo tanto, ratificamos a ausencia por unanimidade e continuamos co debate. Sí, pero tamén había unha modificación que aceptamos. Perdón, sí, efectivamente, bueno, pero eso, efectivamente, vamos a ver, pues explico un pouco isto. Cando se presentou esta moción, o voceiro do Grupo Socialista falou con Antonio Melo, co voceiro do Partido Popular, e plantexoulle unha enmenda de adición, ¿no? Isto foi o martes. Esperábamos resposta, como non había resposta, pois non sabíamos realmente se iba a ser aceptada ou non. Parece ser que agora de inboche, que o que se dice, é aceptada esa moción, ¿no? Sí, pero que tampouco sabíamos moi ben o procedimento. Si... Claro, bueno, claro. Pues vamos a reconducirlo de algún xeito, porque o procedimento é que evidentemente eso hai que presentarlo por escrito diante de mí, e se vota si se acepta a moción, e polo tanto, unha vez que o propoñente, neste caso o Partido Popular, acepta esa enmenda de adición, pois xa se fai o debate da moción incluindo todo. Ben, entonces, ese texto hai que pasarlo a xa o ten Orlando para salirse, polo tanto, a proposta, independentemente do debate que se faga, ¿no? Pero a proposta de adición, o Partido Popular presentara 2 puntos. O punto número 1 era instar ao Goberno de España a que aumente o número de plazas de médicos MIR, e aí agora sería instar ao Goberno de España a que continúe aumentando o número de plazas de médicos MIR. A segunda era solicitar al Gobierno central que adopte medidas para fomentar la formación de especialistas, y aquí también sería que continúe adoptando medidas para fomentar la formación de especialistas. Y luego hay un tercer punto que dice solicitar a Xunta de Galicia que convoque toda a OPE do sistema sanitario. Por lo tanto, a partir de agora fa esa defensa da moción, pero a proposta será esta. Eu xa non te interrumpo máis. La necesidad de aumentar las plazas de médicos MIR es necesaria por la escasez de profesionales sanitarios en ciertas áreas y especialmente en algunas especialidades, como medicina familiar, medicina interna, neumología y pediatría, dada la creciente demanda de servicios de la salud debido a la esperanza de vida y el envejecimiento de la población.
haciendo que la falta de médicos especialistas puedan afectar negativamente a la calidad de la atención sanitaria y la accesibilidad de los servicios de salud. En Galicia existe una alta demanda para acceder a las plazas de medicina, donde la relación entre aspirantes y plazas es considerable. Aunque en la Universidad de Santiago de Compostela aumentó el número de plazas, la necesidad de más sigue siendo un tema de debate. Uno de los problemas de la demanda y la oferta viene dada porque cada plaza de medicina en la Universidad de Santiago hay alrededor de 9 aspirantes. Esta alta demanda se refleja en las altas notas de corte necesarias para acceder a este grado. En la USC fue aumentando las plazas de medicina, llegando a 403 plazas en el curso de 2023-2024. Con todo, la demanda sigue superando la oferta, haciendo necesario el aumento de las plazas. Aunque Galicia logró 13 nuevas unidades acreditadas en diferentes especialidades, la necesidad de más plazas formativas sigue siendo urgente. La Xunta de Galicia ofertó el 100% de las plazas acreditadas en medicina familiar y pediatría, ya que son las especialidades con mayor demanda y necesidad de profesionales, haciendo necesario aumentar el número de plazas de médicos MIR para cubrir las necesidades de personal sanitario en todo el Sistema Nacional de Salud, mejorando la calidad de la atención sanitaria y la accesibilidad a los servicios de salud de Galicia. Con una población y características específicas, requiere un número constante de médicos especialistas para cubrir tanto las urbas como los rurales. La formación en médicos MIR es fundamental para garantizar una atención de calidad en muchas ocasiones. En muchas ocasiones, las convocatorias de las plazas disponibles para cubrir estas necesidades no son suficientes. Con esta moción tratamos de contribuir a la mejora de la calidad de la atención sanitaria y la accesibilidad de los servicios de salud en Galicia y en toda España, lo que redundaría en beneficios para todos los ciudadanos. Además de esto, existe una falta en la planificación en la adjudicación de plazas MIR. Esto es un problema que año tras año no se ha buscado solución. En España faltan médicos en varias especialidades y, sin embargo, sobran cada año médicos ingresados en nuestras facultades de medicina y no pueden acceder a plaza MIR para ser especialistas, a los que hay que sumar los médicos formados en universidades del resto del mundo que solicitan homologación de su licenciatura. Ha existido una descoordinación total entre la formación de médicos en facultades de medicina y las convocatorias de plazas para formarse como especialistas mediante el sistema MIR. En 2019 se ofertaron 300.000 plazas MIR más que las que se formaron. De esta forma, en este año aproximadamente un tercio de las plazas MIR se ocuparon por médicos de otras nacionalidades. De 2012 a 2013, las plazas MIR convocadas eran superiores a los ingresados en nuestras facultades. En 2013, parte de los facultativos que tenían sus plazas dejaron sus plazas y volvieron a su país de origen o bien aceptaron trabajo en otros lugares diferentes del de España, donde les ofertaban condiciones laborales, profesionales, de estabilidad y retribuidas mucho mejores que los contratos por meses, semanas, días o incluso horas que ofrecen aquí. Cuando llegó 2014, se produjo un descenso de las plazas MIR. Esto supone que ni plazas MIR ni estudiantes. Es en 2016 cuando se empiezan a aumentar las plazas MIR, pero sigue sin haber suficientes plazas. En general, el número de plazas MIR ha aumentado hasta el día de hoy, pero hay que tener en cuenta que los médicos que terminan su formación en nuestro país tienen un gran reconocimiento a nivel mundial y se está permitiendo que adjudiquen plazas procedentes de otros países, quedando muchos médicos egregados de nuestras facultades sin esa plaza MIR. Por todo ello, el Partido Popular propone instar al Gobierno de España a que continúe aumentando el número de plazas de médicos MIR en las diferentes especialidades sanitarias, solicitar al Gobierno central que continúe aumentando las medidas para fomentar
la formación de especialidades en las áreas con mayor necesidad de profesional sanitario. Y por último, solicitar a la Xunta de Galicia que convoque toda la OPE. ¿Quién va de quién? Javi. Vale, ben. A moción pretende botar balóns fora, responsabilizar só ao Goberno de España sobre a situación sanitaria. Lóxicamente non estamos a favor de seguir aumentando as prazas MIR, pero quen ten competencias a Xunta de Galicia en sanidade. O PP no Goberno galego sabe desde fai anos que faltan profesionais para cubrir todas as plazas existentes e as próximas vacantes por xubilación. Non houve planificación, a pesar de moitas veces que o BNG advertiu, demandou medidas para garantir o relevo xeneracional. Porque, bueno, se ve que hai un alto número de xubilacións que se ian producir e a resposta foi sempre caso omiso. Nos Sergas hai temporalidade, precariedade e abuso laboral. A modo de exemplo, alrededor do 50% de profesionais de enfermería e de facultativos son temporais. Bueno, aparte hai factores, hai enfermeiros que emigran, que non podemos controlar, emigran a Irlanda, Reino Unido, por mellores condicións, eso se entende, ou Noruega, pero que se emigren a Portugal, algo estás facendo mal. 200 concellos galegos non contan co servizo de pediatría, o recorte acumulado de 2009 a 2025 en atención primaria, deberíamos ter 275 millóns de euros máis. Segundo o último informe anual do Sistema de Saúde, publicado polo Ministerio a principios de novembro, Galiza segue estando a cola de atención primaria, un 11,79%, fronte ao 14,17% da media do Estado español, case 2 puntos e media diferencia. E aparte, hai casi 390.000 persoas en listas de espera para a atención hospitalaria, consulta, probas diagnósticas ou intervencións cirúrxicas. Eu creo que son desconscientes de todo isto. Entón, non é suficiente con reclamar máis prazas se os profesionais non teñen condicións laborais dignas e se non se prestixa a sanidade pública. Ten responsabilidade do Goberno español, como dicen, sí, por non ter eliminado a tasa de reposición, máis as competencias que ten a Xunta de Galicia permite levar a cabo unha serie de actuacións e algunhas recomendacións de actuacións que dependen da Xunta. Aumentar o orzamento, garantir a capacidade e calidade docente para atender a formación dos profesionais MIR, non pode haber unha rebaixa na formación, todo o contrario. Elaborar con urxencia o plano de ordenación de recursos humanos para identificar as necesidades de persoal, rematar ca política de precariedade e de explotación na contratación, posta en marcha dun plan de retorno e captación dos profesionais que emigraron ou optaron pola sanidade privada, incorporación á carteira de servicios de atención primaria a servicios imprescindibles para prestar unha atención integral e descolapsar as listas de espera, psicología, terapeutas ocupacionais, logopedas, traballadoras sociais, podólogos, ópticos. Por último, pôr en marcha unha carteira de servicios e recoñecer o mapa de competencias de cada categoría profesional. Nos temos unha enmenda a moción que vou ler, é corta. Engadir ao final un terceiro punto, solicitar ao Goberno da Xunta de Galiza que faga dunha vez por todas unha aposta decidida por defender, potenciar e por en valor a sanidade pública galega, comezando por aumentar o orzamento como mínimo ata chegar á media do gasto estatal e por rematar coa situación de precariedade e explotación do persoal sanitario que causa do que queden prazas de formación MIR de familias sen cubrir 42 no último ano. Se se acepta a nosa enmenda votaremos que sí, senón desgraciadamente teremos que votar que non. Ben, volvo a explicar o de antes, que nos quede claro xa para outros días, cando haxa enmendas ás mocións hai que presentalas antes. Eu xa expliquei por que non a que presentou o Partido Socialista non, pero en calquera caso as enmendas que se presenten hai que presentalas antes do inicio do debate. E además é costume que faise en todas partes que quen acepte esa enmenda ou deixe de aceptala será o propoñente da moción. Neste caso sería Maite a que decide, o Partido Popular a que decide se aceptan esa enmenda ou non. E repito, había que telo feito antes porque entonces debatiríamos xa a moción contando que si ca enmenda aceptada ou rexeitada.
Pero bueno, como esta moción non vai ben, pois vamos a ser generosos e pesamos, pero repito, é o Partido Popular o que decide. Falamos antes do debate, falamos sobre esta emenda. Vale, correcto, pero repito que é Maite porque está exercendo nestes momentos de voceira do Partido Popular a que ten que decidir se acepta ou non. Bueno, en cuanto a ese punto, cuando iba a respetar o orden de turno de palabra, porque quería debatir ese punto, porque creo que na explicación queda perfectamente explicado, polo cal non vamos a incluir ese punto na orden do día. Pues entón, non se acepta la enmenda e, polo tanto, seguimos co debate. Orlando. La moción que nos presenta el Partido Popular en relación al necesario aumento de plazas MIR llega con años de retraso, pero es bienvenida, ya que se enmarca en el esfuerzo del trabajo del Gobierno de España en este momento en aumentar progresivamente las plazas MIR desde la convocatoria de 2019 hasta esta última convocatoria del 2025, en la que se han ofertado un total de 9.007 plazas para las especialidades médicas. Desde el 2019 a 2023 se han implementado un total de 10.880 plazas. Si nos remontamos a la última convocatoria del año 2018, cuando gobernaba el Partido Popular, como base, digamos, de elementos de comparación. El Partido Popular, en el periodo del 2011 al 2018, cuando tuvieron la capacidad para sacar las plazas, sacaron 4.454 plazas menos. Año a año, con las plazas que se sacaron y las plazas que se han ido sacando. Esto es un problema de planificación. 4.454 plazas menos, tomando como referencia las plazas que se sacaron en el año 2010 en el gobierno socialista de Zapatero. En el año 2025 se ofertan 2.494 plazas más que las últimas ofertadas en el gobierno de Rajoy el 2018. Decimos que esta moción llega tarde porque durante ese periodo, desde el 2011 al 2018, debieron aumentarse las plazas MIR y había capacidad docente, porque en el 2010 ya se estaban sacando más plazas que esas 4.000 y pico que se dejaron de sacar. Por lo tanto, capacidad, unidades docentes las habían. Y no reducirlas. La escasez actual de profesionales viene de esta planificación fallida, unido a la jubilación forzosa a los 65 años de los médicos activos que estábamos en esa época. Con una reposición mínima de plantilla, las jubilaciones próximas están comprometidas. Serán superiores a las ofertas de nuevos especialistas. Si durante el periodo de 2011 al 2018, hagamos un ejercicio, no se hubieran reducido esas 4.454 plazas y se hubiera incrementado el número de plazas proporcionalmente como se ha hecho en el periodo del 19 al 25, digamos, ni siquiera en el 100%, solo un 50%, es decir, unas 5.440 plazas más, tendríamos en este momento 9.894 profesionales más formados ya, todos ellos incrementando el mercado laboral y ocupando posiblemente todas las vacantes que hoy no logramos cubrir. Permítame añadir que para aumentar las plazas convocadas hay que tener formadores, con unidades acreditadas que son responsabilidades de cada autonomía solicitarlas y formarlas. Las horas de formación se restan a la atención directa de los pacientes, plantillas reducidas y jubilaciones de los profesionales con experiencia y capacidad docente, así se cierra el círculo perfecto. En resumen, la escasez de médicos en Galicia y en todo el país responde a varios factores. La migración de jóvenes profesionales a otros países por mejores condiciones laborales tras el acabar el MIR o poco después. El consiguiente envejecimiento de la plantilla tras años de recorte en lo que se primaron las horas extras sobre las nuevas contrataciones,
consecuencias de aquellos años de austeridad. El número insuficiente de plazas convocadas y el deterioro de plazas formativas, porque cada vez hay menos profesionales que, acuciados por su carga de trabajo, están dispuestos a ser tutores de un MIR. Es decir, los MIR no se forman solos, no es cosa de incorporarlo a los hospitales y en la cantidad que sea necesaria. Es decir, deben incorporarse según las unidades docentes existentes. Si unimos a este círculo la incapacidad para gestionar la retención de los MIR formados en Galicia, no podemos esperar otra realidad que es la que estamos padeciendo. La Voz de Galicia, 2024, septiembre. Un total de 350 médicos finalizan este año su formación MIR en el Serga. 70 aquellos que optaron por una especialidad de 5 años. Los hicieron en mayo, mientras que otros 280 lo hicieron en pasado martes 24. Entre ellos los médicos de familia, una de las áreas con mayor déficit de profesionales y donde el Servicio Galego de Saúde más trabaja para retenerlo. Finalmente, y según los datos que dio este miércoles el consejero de Sanidad, Antonio Gómez Camaño, en el Pleno del Parlamento, han aceptado un contrato en el Serga 101 de los 120 residentes de familia, es decir, un 84%. Un porcentaje algo mayor que el 2023, cuando fue del 76,7%. Pero como hay un mayor número de especialistas, la diferencia es de 22 profesionales. El año pasado se quedaron en Galicia 79 frente a los 101 de este año. En cuanto a los pediatras, también deficitarios en España, finalizaron su residencia esta misma semana 26 y 18 se quedan en el Serga. Un porcentaje en este caso bastante inferior, el 69,2%. El año pasado fue una cifra similar, 65%. Pero al tratarse de una jornada de solo 20 profesionales, los que se quedaron fueron 13. Esto lo dice prensa, y prensa no amarilla, ¿no? Prensa que saca lo que el gobierno quiere. Casi la mitad de los médicos MIR que forma el Serga huyen de la sanidad pública gallega. El Serga es incapaz de retener el talento que forma, pues casi el 50% de los profesionales marchan a otras autonomías, a la privada o al extranjero a terminar su residencia. Lamentablemente a Galicia no solo se le escapan profesionales a otros estados, sino también a otras autonomías. Según detalle del Faro de Vigo, del año pasado, de los 350 médicos residentes que completaron su formación en el Serga, solo el 56%, es decir, 199 profesionales optaron por quedarse en Galicia, siendo 66 de ellos médicos de atención primaria. Una cifra muy lejana al objetivo de la Junta, que sería retener en torno al 90% de los MIR que forma el Serga, para poder tener capacidad de sustitución. El pasado 25 de enero de este año se llevó a cabo el examen MIR correspondiente a la convocatoria 24-25. En él, 32.212 aspirantes compitieron por una de las 111.943 plazas de formación sanitaria especializada, ofertada por el Ministerio de Sanidad. 9.007 plazas destinadas a medicina, 352 a farmacia, 2.171 a especialidades de enfermería, 274 a psicología clínica, 25 a química, 63 a biología, 51 a radiofísica hospitalaria. Aproximadamente a las opciones de medicina aspiran unas 15.000 personas. Una de las novedades más destacadas de este año es que ha sido eliminada la nota de corte. Uno de los problemas que había era que había antes nota de corte y por lo tanto de la gente que se presentaba quedaban plazas libres porque no lograban superar. Ahora esta medida permite que todos los aspirantes con una puntuación superior a 0 podrán optar a una de las plazas, es decir, no quedaría ninguna plaza desocupada. Esta medida busca evitar que queden vacantes en especialidades con menor demanda como medicina familiar y comunitaria y que este año se ofrecieron 2.508 plazas, un 1% más que la convocatoria anterior. En Galicia están convocadas las especialidades que se relacionan según la relación de la moción y que afecta directamente a las necesidades del Distrito Sanitario del Barco y Valdeorra. En medicina interna se han convocado 19 plazas para toda Galicia.
27 para toda Galicia, de pediatría, 200 para médicos de familia para Galicia y 8 para neumología. Posiblemente estas plazas estarán disponibles para ocupar una plaza de facultativo dentro de 4, 5 o 6 años. En la exposición de motivos también se hace referencia a las plazas de formación de médicos. Mucho se podrá hablar, como bien dice la moción, es un tema de debate. El Gobierno ha incrementado las plazas de la Facultad de Medicina, así el Ministerio de Sanidad invertirá más de 23 millones de euros en la ampliación de las plazas de medicina en las universidades públicas. Se trata de la segunda ampliación consecutiva en el mundo académico, para el curso 23-24. Se financiaron hasta 706 plazas en el primer año del grado y ahora el incremento será máximo de 1.548 plazas, 922 para el primero y 626 para el segundo curso. El objetivo, según expresó la ministra Mónica García, es paliar el déficit existente en el número de graduados de medicina y lograr que se adecue a la oferta de las plazas de formación especializada de MIR y las necesidades que tiene la población. Actualmente en España hay 44.666 personas matriculadas en medicina. Es una de las más de 50 facultades que ofertan este grado, casi el doble que hace 15 años, que habían 28 facultades. En el 2024, de hecho, fue el país con más facultades de medicina por habitante del mundo. El último año académico, 9.063 personas comenzaron a estudiar medicina. Y en este año podrían llegar casi 1.000 alumnos más. Todo ello atendidos, que es otro aspecto que hay que tener, que hay que valorar, no solamente el incremento de plazas, sino que están atendidos por 2.500 profesores, según el cálculo de la Conferencia Nacional de Decanos y Decanas de Facultades de Medicina. Y este organismo alerta de que el déficit docente, porque los docentes son facultativos que se van jubilados y que no se reponen, continúan creciendo a causa de las jubilaciones y se pasará de 36 profesores por facultad en el 2017 a 16 en el 2026. Una carrera que dura 12 años entre estudios de grado, MIR, especialidad. Algunos expertos opinan que no tiene sentido incrementar el número de facultades de medicina. Lo que hay que incrementar es la calidad de lo que ya hay y planificar el número de estudiantes que se necesitan para el futuro. Cualquier decisión debe tomarse con 12 años de antelación. También vale para lo que estamos diciendo, lo que ha sido toda la planificación de los MIR. Para planificar para prevenir paro médico. En los próximos 10 años habrá 53.500 jubilados de médicos, se dice pronto, frente a los 77.764 estudiantes egresados, que lógicamente tendrán que hacer su especialidad. Por lo tanto, estaríamos hablando de un excedente de 24.000 profesionales. El Grupo Socialista, sabiendo que las decisiones del Gobierno de España, gobierne quien gobierne, porque parece que siempre hubiera estado gobernando el PSOE, pero no, hay una frecuencia, hay un tiempo en que gobernó el Partido Popular, pues eso es la referencia, y es cuando se han perdido las plazas MIR, no ahora. Y en un año para otro no es posible contratar o sacar un número de plazas que nos pueda ser absorbida para que la formación sea la adecuada. El Grupo Socialista, sabiendo que las decisiones del Gobierno de España afectan a las soluciones y a la contribución a mejora de la calidad de la atención sanitaria y a la accesibilidad de los servicios de salud en Galicia y en toda España, y que según la moción redunda en beneficio de todos los ciudadanos, de los cuales estamos absolutamente de acuerdo, hemos propuesto al Grupo Popular adecuar la redacción de la propuesta final que habéis aceptado. Por lo tanto, pues votaremos a favor. ¿Alguna intervención más, Maite? Sí, por proximidad hago respuesta al PSOE de su debate. Si fui planteando año por año fue para situar y emplazar un poco la situación de las plazas MIR, pero esto no se trata al final de quién gobierne o no, se trata de un problema que al final, como estamos viendo a lo largo de la historia, no se trata tampoco solo de aumentar las plazas MIR, sino de eso, una planificación.
también he de decir que aunque se aumenten las plazas MIR, como bien decía el PSOE de Andalucía, esto no supondría no llegar al colapso. O sea, tiene que haber una planificación previa, como bien dije, que al final, aunque haya plazas MIR, aunque las acepten, luego si tienen mejores condiciones en otros países o bien quieran volver a su país de origen, nos quedaríamos al final también un poco sin esas plazas. Y con esto enlazo a lo que nos decía, a lo que debatía el BNG, y con eso es donde ellos se refieren a precariedad. Pues ahí está, en la planificación, esa precariedad de que tenemos déficit, bueno, no déficit, sino unos contratos tan precarios, se viene un poco dado también a esa planificación. Vuelvo a repetir lo mismo que dije en la moción pasada, en la defensa de la sanidad. El BNG desde 2018 insistís en que tiene que haber un incremento de 200 millones de euros. Vuelvo a repetir la misma información. Se han ampliado 450 millones. O sea, insistís en que aumente el orzamiento. Está aumentando. Ahí están las clara evidencia de esos 450 millones que se ha aumentado. También se han aumentado las plazas de profesionales, pero vuelvo a remitirme al concepto principal de esta moción, es que la competencia de las plazas MIR para poder convocar a más profesionales es competencia del Gobierno central. Y con esto acabo. Javi. Sí, nada, moi brevemente, claro que as competencias son do Goberno Central e estamos de acordo con moitos puntos dos que se expoñen aquí, pero non falar da Xunta de Galicia, dos Sergas e da responsabilidade que teñen cando ten competencias en sanidade é un pouco absurdo, e simplemente por eso, claro, que é falar de unha parte pequena de todo o debate. Entón, por eso queríamos incluir esta emenda. Nada, simplemente eso. Ao final, o Sergas é competencia da Xunta de Galicia. Hai outras responsabilidades, sí que as hai, pero falemos de todo, non só dunha parte. Non sei se queres añadir algo máis, Orlando. No, solo, digamos, yo insisto que el tema de la planificación es una cuestión importante. Es decir, esas plazas que no se convocaron o esas plazas que no se aumentaron, es muy importante, es muy importante. Después de los años, porque insisto, si los procesos de formación, esto no es un problema de meter 1000 médicos para que se formen y ¿quién los formas? ¿Quién los forma? Es decir, porque hay un número progresivo que cada año hay que ir formando, y si tú dejas de formar un año, eso no lo recuperas, es decir, los 4.400 no es posible recuperarlos, porque tú puedes aumentar las plazas, pero esas que no se convocaron cuando tenían que haberse convocado, cuando había recursos para formarlos y no se formaron, ya no se van a formar. Y por otro lado, es decir, no todas las plazas, es decir, el Serga que tiene capacidades, no todas las plazas que se le conceden como para vacantes MIR las saca según su conveniencia y según lo que considere oportuno de las necesidades que puede, porque a lo mejor le ofrecen una plaza de cardiología y cree que cardiología no necesita y por tanto no la saca. Es decir, el número de plazas que no ha convocado, no la manejo en este momento, no me recuerdo, pero si no, en un periodo largo serán unas 1.500 plazas por lo menos. Bien, por lo tanto queda suficientemente debatida a moción. Pasamos a súa votación, xa con a proposta que se fixo por parte da voceira do Partido Popular. Votos a favor, 8 e 4, 12, que é 8 e 4, 12, votos en contra, 3. Por lo tanto, queda aprobada a moción. Pasamos á última moción que hai da orde do día, previa ratificación da súa ausencia, moción tamén presentada polo Grupo Popular, por Santiago Melo, financiamento do sistema de atención á dependencia. Ratificamos a súa inclusión na orde do día por unanimidade, entendo, e procedemos ao seu debate. Quen dosi? Imos cos incumprimentos do Goberno Central.
2 décadas despois da aprobación da coñecida como Lei da Dependencia, o sistema segue ter certas eivas. A principal eiva ten que ver co problema estructural de financiamento, que Galicia leva denunciando desde hai moitos anos. A lei fixa que o gasto dos servicios e prestacións debe asumirse ao 50% entre as comunidades autónomas e a Administración Xeral do Estado, algo que nunca sucedeu. O crecente esforzo inversor por parte da Administración autonómica e tamén local para atender as súas veciñas e veciños non ten a mesma correspondencia por parte do Goberno central. Deste xeito o recoñece o propio Ministerio de Dereitos Sociais, Consumo e Agenda 2030, na memoria de análisis do marco normativo da Lei da Dependencia. La financiación originalmente planteada por la memoria de la Ley de la Dependencia no se alcanzó ni en términos absolutos ni en términos relativos al cumplimiento del objetivo de financiación del 50%. Esta é unha cita literal dun documento presentado ás comunidades autónomas a comenzos de marzo no pleno do Consejo Territorial de Servicios Sociales e Dependencia. É dicir, o Goberno central recoñece que non achega ao que debe achegar por lei. Iso vai en detrimento dos servizos que reciben os veciños e perxudica directamente as arcas autonómicas, pero tamén as municipais. A pesar diso, é preciso salientar os avances que se produciron na nosa comunidade. Así, tal e como reflicten os datos publicados polo Inserso, Galicia rexistra unha evolución positiva neste ámbito. En actualidade, máis de 78.000 persoas que teñen a súa dependencia recoñecida reciben un servicio ou prestación. Esta cifra sitúa a nosa comunidade cun ratio de atención do 98,46%, unha das máis elevadas de España, e 6 puntos por encima da media nacional. De feito, nos últimos 15 anos, o número de persoas dependentes atendidas na nosa comunidade multiplicouse por 5. Cada ano, a Administración autonómica aumenta o seu orzamento en materia de dependencia para poder seguir ofrecendo servicios aos galegos que o precisen. É importante poñer en valor estes datos, sabendo que en Galicia é unha das comunidades líderes grazas ao esforzo que fai a Xunta de Galicia e tamén os concellos. En 2025, Galicia inviste no eido da dependencia máis de 700 millóns de euros, dos que preto do 70% proceden das propias arcas autonómicas, mentes que a Administración Xeral do Estado é moito máis pequena. Polo tanto, o que se observa é unha balanza moi desequilibrada que repercute directamente nos servizos e prestacións que reciben os galegos, é un incumplimento incontestable do establecido na lei estatal. Na nosa comunidade, as achegas ao sistema de atención á dependencia por parte do Goberno central redúcense dun ano a outro, ao pasar do 40% en 2023 ao 34,9% no 2024, o que provoca que a débeda acumulada coa nosa comunidade nesta materia supera os 2.500 millóns de euros. É moi significativa esta baixada, tendo en conta que hai só un ano, antes das eleccións autonómicas, o ministro Pablo Bustindiui dixo nunha entrevista dun medio de comunicación galego que o obxectivo era asumir o 50% do gasto da dependencia en Galicia. 12 meses despois, lonxe de incrementar os apoios estatais, o que vemos é unha baixada nesa porcentaxe que debía subir. Recordemos de financiar o 40% do gasto no 2023 ao 34,9% no 2024. Para Galicia, dispor de máis de 2.500 millóns de euros que nos debe o Goberno central suporía poder chegar a máis galegos dependentes que precisan algún tipo de atención. Hai que ter en conta que sen a aprobación dos presupuestos generales do Estado, esta situación agravarase, xa que mentres o Goberno galego continuará incrementando fondos, servizos e atendidos, e a Administración Xeral do Estado conxelaraos. Cos cambios normativos, ademais de non achegar o financiamento axeitado,
a que se dedica o Goberno central é a facer modificacións, sen ter en conta o resto de administracións, que son as competentes e as que xestionan a maioría dos servizos. Así, primeiro en xullo do ano 2023, o Goberno central publicou un Real Decreto do 675/2023 do 18 de xullo, polo que se modifica o sistema de prestacións en dependencia, de xeito unilateral e sen contar coas comunidades autónomas. E, ano e medio despois, o pasado febreiro, o ministro de Derechos Sociales, Consumo e Agenda 2030 presentou o anteproxecto de lei que reforma a Lei de Dependencia e a Lei de Discapacidade. Ambos cambios conlevan obrigacións ao resto de administracións sen vir acompañadas do correspondente financiamento, isto é, sin ningún tipo de axuda orzamentaria estatal. A teleasistencia para ser un direito subjetivo. Amplíanse as cuantías das prestacións e fanse modificacións directas no servicio de axuda no fogar, que tanto está supoñer para os concellos. Actualmente o SAF percíbeno en Galicia máis de 24.000 persoas. Estamos falando dun servizo de competencia municipal a que os concellos galegos destinan unha boa parte do seu orzamento. A Xunta de Galicia achega este ano máis de 140 millóns de euros anuais. Incrementar deste xeito este servizo require de máis recursos e de máis personal, dous requisitos indispensables ignorados polo Goberno. É dicir, a reforma da lei debe vir acompañada de financiamento, un financiamento que tamén deberá ter en conta as singularidades dos territorios, porque non todos son iguais. No caso concreto da nosa comunidade, a dispersión ou o envellecemento da poboación son factores que incrementan considerablemente o custo dos servizos e que obrigan as administracións galegas a realizar un esforzo económico moito maior. Non se pode impoñer máis obrigacións aos concellos sen que a reforma veña acompañada do financiamento necesario. O Orzamento de Galicia, o benestar de todas as persoas con dependencia recoñecida é, sen dúbida, un dos planes fundamentais do Goberno galego. O incremento orzamentario que anualmente investimos a este ámbito demostra este compromiso firme, así que neste ano 2025 dedicamos máis de 700 millóns de euros para atención á dependencia, un 11% máis co anterior. A comparativa co 2009. É innegable que na atención á dependencia Galicia rexistrou un gran avance nos últimos 15 anos, e isto pódese expresar con cifras concretas. Multiplicamos por 5 o número de dependentes atendidos, de 15.000 a máis de 77.000. Somos unha das mellores comunidades de España con maior ratio de atención á dependencia, cunha ratio de 98,4%, 6 puntos por riba da media nacional. Triplicamos a oferta das prazas sostidas con fondos públicos en residencias de maiores, pasando de 5.500 a máis de 16.000. Multiplicamos por 6 o número de prazas en centros de día, de 1.000 a 6.000 actuais. Multiplicamos por 7 o número de beneficiarios, chegando ao preto de 25.000 persoas, donde había 3.500 no ano 2009. E puxemos en marcha medidas innovadoras adaptadas á realidade e ás necesidades dos galegos, como a Casa do Maior, 140 centros nos concellos menos poboados, bono coidado no fogar, máis de 22.500 persoas beneficiarias, co complemento ao bono residencia, máis de 8.000 persoas beneficiarias. O Plan de Axilización de Dependencia e Discapacidade. Durante todos estes anos, Galicia deu pasos moi importantes de cara a mellorar o acceso aos servicios de dependencia e discapacidade, e ímolos a seguir dando. Por este mesmo ano, demos un paso máis coa aprobación dun plan de axilización e simplificación para reducir os tempos de agarda na valoración da dependencia e discapacidade. Un plan que xurde co obxectivo de reducir a 6 meses o tempo máximo de acceso aos servicios e prestacións.
Entre outras medidas, este plan abre unha nova vía preferente para as persoas maiores de 80 anos, reduce a burocracia, permite solicitar a valoración de dependencia e discapacidade á vez, mellora a xestión das citas, reforza o persoal que forma parte do procedimento, reforza os servicios sociais para que se centren na atención individualizada das persoas, ao ver rebaixada a carga de traballo burocrático. Un plan que, pese ás críticas da oposición, xa conseguiu a homologación de máis de 6.000 persoas que xa dispoñendo da valoración de dependencia agardaban pola de discapacidade. O servicio de ayuda a fogar. A Xunta é consciente da importancia que ten o servicio de axuda no fogar a través do que reciben atención profesional nos seus domicilios preto de 25.000 persoas con dependencia. Por iso, no 2025, destinaremos a este servicio 140 millóns de euros, un 8% máis. É dicir, máis apoio económico para axudar aos concellos a facer fronte ao custo do SAF, e con unha competencia municipal, tal e como recolle a Lei de Servizos Sociais de Galicia no seu artigo 11. A Xunta xa iniciou unha negociación co FREGAP que permitirá seguir impulsando a mellora do financiamento do SAF. Confiemos en que o Goberno Central tamén se implique na mellora do financiamento deste servizo e de dependencia, no seu conxunto, cumprindo o disposto na lei. Na actualidade, a Xunta achega ao SAF 12 euros hora, o que supón un incremento do 24% con respecto á situación anterior. Este incremento foi o resultado do acordo acardado no ano 2021 con FREGAP, en base ao cal o financiamento por parte do Goberno galego pasou dos 9,7 euros hora en 2020 aos 12 euros hora que abonan na actualidade. ¿Quién vai a defender? Espera, lo que pedimos. Por eso, o Grupo Municipal desta Corporación Central pide, primeiro, presentar unha memoria económica concreta na que se avale e determine o custo da modificación da Lei de Dependencia. Segundo, atender as xestións feitas pola Administración Autonómica Galega a este cambio normativo que considere as peculiares circunstancias da realidade social e demográfica de Galicia. Terceiro, cumprir con financiamento do 50% da Lei de Dependencia para que a participación da Xunta de Galicia e do Goberno Central sexa equitativa. Cuarto, saldar a débeda acumulada coa nosa comunidade en materia de dependencia, que ascende a máis de 2.500 millóns de euros, para así poder achegar máis recursos ás persoas dependentes que o requiren. E quinto, por último, dar traslado deste acordo tanto á Xunta de Galicia como ao Ministerio de Dereitos Sociales, Consumo e Agenda 2030. Boa tarde, casi xa boa noite. Vou pasar a analizar a moción que se nos fixo chegar no seu día por parte do Grupo Municipal do Partido Popular. Non vou entrar a valorar a oda propagandística sobre a Xunta que acaba de leernos a concelleira do PP, que parece sacada das novas en blanco e negro que se daban no seu día no nodo, narrando as bonanzas do señor presidente da Xunta de Galicia. Remitíndome ao texto que no seu día se nos fixo chegar, como reflite o Partido Popular no mesmo, hai case preto de 20 anos que se ten aprobado o marco normativo que regula o sistema de atención á dependencia, polo que a situación actual, con numerosísimas eivas no seu cumprimento e aplicación, non resposta únicamente á xestión realizada polo actual goberno do Estado español, pois ao longo destes últimos 20 anos de implantación teñense sucedido diversos gobernos, entre os que destaca a nefasta xestión nesta materia do Partido Popular con Mariano Rajoy ao frente. Como se di comúnmente, deses fangos estes lodos, non?
Non podemos esquecer que durante o período de tempo comprendido entre o 2012 e o 2018, como xa dixen gobernaba o PP a nivel estatal, recortáronse brutalmente orzamentos e dereitos en materia de dependencia, tanto ao respecto da atención das persoas dependentes, as que se lles impediu acceso nos casos de grau 1 e 2, como as persoas cuidadoras, fundamentalmente mulleres, as que se lles excluíu da cotización da Seguridade Social. Faime gracia que antes a concelleira do PP fixera alusión, ou gracia non, resulta paradóxico, cando menos, que fixera mención a un real decreto que se aprobou unilateralmente sen contar co consenso das comunidades autónomas, cando lembro vostedes unilateralmente na Lei de Presupostos Xerais do Estado 2012, 2013, 2014, 2015 suspenderon o nivel de, que había de financiación coas comunidades autónomas, rebaixando en menos de 285.000 millóns de euros cada ano. Durante o goberno de Mariano Rajoy, por poñer algunhas mostras nos recortes en dependencia, pois entre outras tamén se reduciu un 15% as cuantías a percibir para as prestacións económicas, reduciuse nun 13% a determinación da financiación estatal en concepto de nivel mínimo, disminución de intensidade horaria nos servizos do catálogo, supresión 1 de xaneiro de 2013 e das aportacións para o convenio especial de cuidadoras por parte do Estado, etc. Así poderíamos enumerar unha longa batería de recortes sufridos, xa digo, durante ese período 2012-2018. Mencionaba antes a voceira, a que exerceu antes como voceira hoxe do PP, Maite, que ela facía unha cronoloxía rememoraba en materia de sanidade aos anos atrás para encuadrar o debate, e penso que agora vostedes deben facer o mesmo, tomar o exemplo, encuadrar o debate tomando toda a cronoloxía e tendo en conta todo o que se fixo e ser responsables. Indico o Partido Popular que as achegas ao sistema de atención á dependencia redúcense dun ano para outro por parte do Goberno Central, pasando, efectivamente, como é así, do 40% en 2023 ao 34,9% en 2024, o que provoca que a débeda nesta materia coa nosa comunidade supere os 2.500 millóns de euros. Pero, ollo, efectivamente, a día de hoxe a débeda ascende a xa referida cuantía que todos coñecemos e que se nomeou hoxe varias veces de 2.500 millóns de euros, pero esta débeda non ven única e exclusivamente dos anos 2023 e 2024, como se nos quere facer entender co que aquí se reflicte. Esta débeda vense acumulando dende fai máis dunha década. Polo tanto, responsables da mesma, sí, é o Partido Socialista Obrero Español, pero tamén é responsable o Partido Popular. Dende o BNG levamos insistentemente, dende o ano 2017, aí está a hemeroteca, quen quera acudir a ela. Ora, xa son horas moi tardías e non vou a sacar aquí unha colección de novas con esta cuestión, pero como xa digo, dende o BNG, dende o ano 2007, levamos reclamando aos sucesivos gobernos españois, independentemente do seu color e signo, que cumpran a lei. De feito, de maneira existente, reiterada, en múltiples debates, entre eles os debates sobre o Estado da Nación Galega, propuxemos reclamarlle ao Estado a recuperación de dereitos e o financiamento que corresponde. Curiosamente, cando isto fixemos durante o período en que gobernaba o PP en Madrid, estes votaron en contra de reclamarlle a Mariano Rajoy o devolvemento desa débeda, co cal non entendo que veñan aquí agora a darse golpes no peito. O que sí que podo decir, e o digo de verdade con sinceridade, é que levei unha sorpresa grata ao ler esta moción, e por dous motivos. O primeiro é que por fin neste pleno por parte do Partido Popular asúmese a existencia do galego como unha lingua cooficial e traise unha moción redactada na lingua do noso país. En segundo lugar, tamén, e isto foi o que máis me sorprendeu, pero bueno,
É así, se un lea a moción, dende logo está clara a viraxe cara ao nacionalismo do Partido Popular, porque estáse analizando o financiamento totalmente desde o prisma que o leva facendo o BNG, porque este é o verdadeiro trasfondo desta cuestión e que non podemos obviar o actual financiamento, porque está o actual sistema de financiamento, porque está a suceder o que está a suceder. Galiza non ten capacidade de xestionar directamente os seus propios ingresos. Os impostos que pagamos as galegas e galegos non van directamente á Xunta de Galicia, como moi ben se pon de manifesto con esta cuestión, senón que é Madrid, a través do Ministerio de Facenda, quen o recada e despois distribúe dun xeito arbitrario, según lle pete. E é moi injusto, pouco transparente e insuficiente para sufragar os servizos que se prestan. Por poñer un exemplo, en materia de ensino, servizos sociais, sanidade, segundo o Consello de Contas, entre 2009 e 2021, o actual sistema xerou un déficit nestes tres servizos de case 20.000 millóns de euros. Só en 2022 estes servizos custaron 8.551 millóns e o Estado tan só achegou 7.010 euros, co cal hai un déficit de máis de 1.500 millóns de euros. O actual, está claro, o actual sistema de financiamento discrimina a Galiza e non ten en conta, como moi ben se indica na emenda do PP, por eso digo que se analiza totalmente esta cuestión desde un prisma nacionalista, ainda van a acabar votando a Ana Pontón. É que non se ten en conta as características específicas do noso país, como son a dispersión xeográfica ou o avellantamento da poboación. Eso é así, o custo dos servizos é moito máis elevado na Galiza que noutras partes do Estado, debido á dispersión xeográfica. É moito máis custoso dar servizos básicos como o transporte escolar, axuda a domicilio, abastecemento, saneamento, alumeado público, por poñer uns exemplos, debido á nosa orografía e dispersión territorial. Non é o mesmo levar a luz a unha aldea do Caurel ou poñer un autobús para recoller un neno, pois eso, xa digo, na montaña luguesa, que nunha aldea ao lado de Madrid. Entón, obviamente, segundo a propia Xunta de Galicia, a dispersión supón un sobrecusto de 500 millóns de euros. Xa se di no texto da moción e o dixen eu e o recalco, e todos o sabemos, que Galiza ten unha das máis elevadas porcentaxes de persoas de máis de 65 anos, tramo de idade que se concentra a maior parte do gasto social e sanitario. Por iso o reparto actual pois é injusto. A solución está clara. Ter un sistema acorde a nosa condición, ter capacidade para poder decidir nós, ser nós quen gobernemos os nosos cuartos e investilos pois nas necesidades reais que temos, e para iso é necesario o modelo económico que defende o BNG, que é un concerto económico acaído ás necesidades do noso país. Dito isto, nos votaremos a favor da moción, porque, como xe indiquei antes, o BNG, independentemente de quen gobernase no goberno estatal, no goberno central, sempre reclamou o reintegro dos cartos que lle pertencen ás galegas e aos galegos. E seguiremoslo facendo, porque o BNG non ten donos nin amos en Madrid. Nós non obedecemos a ninguén ali, máis que simplemente os intereses dos galegos e as galegas. Pola miña parte, máis nada. Florentino. Bueno, como é tarde, esa xente ainda quere lernos un escrito que presentou os responsables de Asilival, un escrito que presentaron para participar ao final do pleno, e como está moito xa dito, eu tampouco vou a estenderme moito, pero sí que quero aclarar un par de cuestións. A primeira é que a Lei 39/2006 de promoción da autonomía personal e atención, que é a que regula todo o tema da dependencia,
é unha lei que estipula que as entidades locais participarán, é dicir, que os concellos participarán na xestión dos servicios de atención ás persoas en situación de dependencia, correspondéndolle ao Estado e ás comunidades autónomas establecer os pertinentes convenios que, con respecto ao financiamento, que corresponda a cada administración. Por que digo isto? Pois porque vostedes na súa moción falan moitas veces da competencia dos concellos. A competencia é unha competencia na prestación do servicio e nada máis. E que está ocurrindo con este servicio? Porque claro, estamos aquí con unha moción que lle estamos instando ao Goberno de España, pero nadie insta a Xunta de Galicia, entre outras cousas, a que actualice o coste hora do servicio de axuda no fogar, porque está en 12 euros la hora. Eso é o que aporta non a Xunta de Galicia, señora voceira do Partido Popular, a Xunta de Galicia xunto co Goberno de España. O Goberno de España aporta 7 euros deses 12 e a Xunta de Galicia aporta 5 euros deses 12. Así que non é a Xunta de Galicia que aporta os 12 euros. Pero o coste real do servicio de axuda no fogar da hora de servicio da axuda no fogar está ahora mismo entre 22 e 24 euros, senón que yo pregunten ao alcalde do Bolo, que acaba de firmar fai pouco a nova concesión do servicio, o que lle implica para el de déficit para o concello, e o que temos nos demais concellos exactamente igual. Polo tanto, eu creo que tamén hai que empezar por aí, en instar a Xunta de Galicia a que actualice a aportación que ten que facer os concellos polos miles e miles de horas que estamos gestionando e que estamos ao final cofinanciando entre os concellos e os propios usuarios, pero que parece que quen realmente financia o servicio é a Xunta de Galicia e non é así. Que máis? Mire, eu tiña aquí, como estamos dando moitos datos, pois a min gustan os datos, xa o saben. Pero son os datos do Observatorio Estatal para la Dependencia. É un organismo que eu creo que debe de estar asumido por todos os grupos parlamentarios, que é un organismo, pois me imagino que será bastante independiente. Observatorio Estatal para la Dependencia. Dice: durante o plan de choque do ano 2020-2023 do Goberno de España, o Goberno de España incrementou a súa aportación para a dependencia nun 138%, frente ao 9% de incremento medio das comunidades autónomas. Isto teñeno vostedes en internet, ese non paso eu. Chámase el análisis do territorio, estudio por comunidades autónomas do 03-2024. Bien, pois nese cuadro, na primeira das gráficas, aparece Galicia. Galicia non aumentou. No ano 2023 baixou un 2,1%. É dicir, mentre o goberno aumentaba o 138% a aportación ás comunidades autónomas, por certo, a segunda é Asturias, está a primeira Baleares, a terceira Canarias ou a cuarta, e dicen os propios, no propio informe dice as comunidades que disminuíron durante o plan de choque, as que máis disminuíron a aportación á dependencia, Castilla e León, Galicia e Aragón. E dice, especialmente sangrantes, e isto non o digo eu, dice o informe, son os recortes que se han producido en Galicia. Outro dato máis, inversión por persona potencialmente dependiente. Os últimos, esta gráfica, a última rayita é Galicia, a primeira é o País Vasco e a segunda é Extremadura. Curiosamente, Extremadura aporta 2.599 euros por persona potencialmente dependiente e Galicia aporta 1.073. Galicia tamén é unha das comunidades autónomas nas que ese convenio que hai, que dice a lei que teñen que firmar as diferentes comunidades autónomas co Estado para a aplicación da lei de dependencia, que non é lineal para todos, café igual para todos, cada unha das comunidades chegaron a un distinto acordo co Goberno de España, o porcentaje de financiación autonómica sobre o gasto en dependencia son datos do 2023, porque o do 2024 ainda non está publicado. Bien, pois no 2023 a comunidade que máis financiaba o País Vasco, tampouco vamos a competir co País Vasco ou con Navarra, que o País Vasco financiaba o 83,9%, polo tanto o Estado aí financiaba pois o 16 e pico, e Extremadura financiaba o 78,2%, é dicir que
o Estado nese convenio con Extremadura, pois só financiou 22. Galicia é nas que máis financiou o Estado, a penúltima xunto coa Rioxa, o 59,3%, é dicir, que o Estado aquí nese ano financiou o 40%, xa se falou de que baixou o 34 e pico no ano 2024. Entonces, quero dicir que os datos están moi bien dalos, pero se os damos en contexto co resto das comunidades de España, o mellor todos eses datos que nos deu a voceira do Partido Popular pois se quedan un pouquiño coxos. E eu diría o seguinte, bueno, pois ben, estamos instando ao Goberno Central, pero a Xunta de Galicia non estamos instando a nada. Habrá que instala a que actualice ese coste hora do servicio de axuda no fogar. Tampouco instamos a Xunta de Galicia a poñer en marcha o Plan Estratégico de Servicios Sociales, que, por certo, xa está recollido na Lei Galega de Servicios Sociales do ano 2008 en un decreto do ano 2012 e está sin poñer en marcha. Saben por que está sin poñer en marcha ese Plan Estratégico de Servicios Sociales de Galicia? Porque obliga a planificar as accións de asuntos sociales e a atender as demandas dos concellos galegos e, ademais, dotando económicamente. Por eso está sin poñer en marcha, claro. Tampouco estamos a Xunta de Galicia a presentar unha memoria dos fondos, xa se falou aquí, que deixaron de concederse a Galicia no período 2011-2018, porque de aquellos lodos vienen estas... Tampouco instamos a Xunta de Galicia a actualizar o Fondo de Cooperación Local, ese diñeiro co que a Xunta contribúe coas finanzas dos concellos, que leva máis de 10 anos ou 15 sin actualizar. En fin, tampouco instamos a Xunta de Galicia a creación de residencias públicas de xestión pública. En fin, tampouco nos vamos a estender moito máis, porque o debate xa está bastante feito, pero vamos, que unha moción deste calibre debería de traer tamén unha parte da realidade galega, non só unha parte desa petición que lle facemos ao goberno estatal. En todo caso, pois, nos vamos a absternos, tampouco vamos a votar en contra. Moitas gracias. Dos sí, nada. Por lo tanto, a sometemos a votación. Votos a favor, 7 votos a favor, abstencións 8 votos, por lo tanto queda aprobada a moción. Pasamos ao punto número 27 ou 17, que son dación de contas de informe de morosidade, execución trimestral primeiro trimestre 2025, reparos do 24, plan anual de control financeiro do 25, informe de control posterior e control financeiro do Concello de Barco de Valdeorras, exercicio 23, informe resumo dos resultados do control interno, exercicio 24, informe de intervención cos resultados obtidos do control das contas a justificar, anticipos de Caixa Fixa, dación de contas de execución trimestral 24, dación de contas de decretos de alcaldía desde o 31 de marzo do 25 ao 30 de abril do 25, dación de contas en especial de decretos polos que se resolven discrepancias e dación de contas das actas das xuntas de goberno local do 27 de marzo, 3 e 10 de abril de 2025. E pasamos ao punto 18 e último antes de dar voz á Asociación de Asilimbal, que así o solicitou, que son rogos e preguntas. Eu prometo contestarlas brevemente. Espero que as preguntas tamén sexan breves. No pleno do 7 de setembro de 2023 aprobábamos por unanimidade unha moción do BNG para acadar do pleno do Concello do Barco o acordo de realización dun estudo de traxectos e cursos de liñas urbanas de transporte no Concello do Barco. O 23 de abril deste ano, a prensa falaba de que Monforte de Lemos presentaba o novo servicio de transporte público gratuito de viaxeiros para o rural que permitirá a conexión diaria de 26 parroquias co centro urbano. Se non se ten nada feito con este tema, pois gustaríanos que ou deberamos poñernos co tema e imitar un poquinho a Monforte. Moi ben. E o segundo rogo, moitas veces argumentamos que non arranxamos algo porque temos planificado obras ali, obras que despois tardan en realizarse, non? E, mentres tanto, pois non podemos gozar dese lugar
Pasa co que falábamos na moción anterior dos bancos rotos do Salgueiral ou do non desbrozamento que está feito no Salgueiral, pero eu concretamente agora estou me referindo á fonte e lavadoiro da Poula no Castro. Tanto as construcións como o panel informativo están comestas pola erva. Ademais da mala imaxe que damos descoidando un lugar que se supón de interese, pois por algo puñemos un panel informativo ali, estamos privando de gozar e de disfrutar dese espazo, non? Entón, nós pediríamos desde o BNG pois, o cuidado deses lugares que son interesantes, que son patrimoniais. Tomo nota del tema porque efectivamente eso estuvimos mirando outro día precisamente e vimos que estaba en malas condicións, por lo tanto tomamos nota. Noa? Rapidísimo, que tampouco sei moi ben se é para tratalo aquí, pero por eso é unha pregunta, digo, porque na páxina web, cando un entra no apartado de regulamento e ordenanzas, pincha para baixalas, porque me ten pasado no traballo, comentou algún compañeiro tamén, non hai nada, entón non sei se é para falar ca técnica de informática que yo diga a empresa da web, non, un pincha en regulamento e ordenanzas e vas a volver a pinchar e non descargas ningún regulamento nin ordenanza. Miraremos ahora mismo, non che Bueno, podo yo contestar, comenta... Sí, pero o leva ela ou o leva unha empresa? No, o levamos nós. Vale, pois entonces... Non vou a entrar moito no debate, pero sí é certo que tivemos un problema informático que nos cepillou precisamente todas as ordenanzas e todas que estaban ali. Pero bueno, eu entendo que xa están moitas recuperadas, bueno, lo miraremos. Aí atrás non vamos seguro. Sí, lo miramos. Vale, vou rápido. Bueno, primeiro, o streaming vai moi ben, vese ben, oíese ben, o sea que parabéns por eso. Tráfico Rúa Real San Roque, a un veciño que casi o leva por diante un coche, que zona residente, se baixan, algún baixa algo rápido, a ver se se pode facer algo para que se respete. Bueno, transmitirei yo, a ver, é imposible controlar o 100% dos loucos, Eu teño algunha idea. Hai moitos, desgraciadamente, non? Claro, que vamos a poder blindar as rúas? É imposible, porque cando poñemos facemos un paso elevado, pois nos protestan os veciños porque se pode acumular auga e o millor salta a beira a rúa e se mete nun garaxe, pero veñen os das ambulancias e din, oi, cuidadín cos pasos elevados que levamos enfermos e sufren. É dicir, o que está ben para unha cousa sempre ten contraindicacións, por lo tanto, eu hasta o de agora, dende logo, parecía, e diré a policía que o controle, porque parecía que no casco vello, dende que tomamos as medidas que se tomaron, a cousa estaba tranquila, pero bueno, pero repito, é dicir, por poñer un exemplo, temos tido que poñer gomas en Vilanova, nos falta, non sei se as pusemos xa ou faltannos dúas todavía según se sale para Forcadela e temos que aquí as gomas e hai que ir a poñelas porque pasan dous conductores que aquelo mete medo, é dicir, chega un momento en que xa non sabe un que, pero claro, repito, paso a policía. Vale, gracias. Puxeron unha luz onde, bueno, na futura sede da policía local, moi ben, por certo, e aluma moi ben. Me dicen os veciños a ver se pode ser poñer outra no callejón, así para que quede todo iluminado. Onde? Na futura sede da policía local. Detrás, sí. Puxeron unha farola que está moi ben e dicen que xa aproveitando que se poñen outra onde está o callejón que quedaría iluminado. Simplemente un rogo dos veciños. E a última, me preguntan se sería posible unha feira de artesanía de Galicia unida co Eixo Atlántico. Como? Unha feira de artesanía de Galicia a unila co Eixo Atlántico, que se ve que se fai en outros sitios. Aparte de nos facemos de produtos tradicionais, que temos tamén artesanía. E logo temos artesanía no mercado de Nadal. Pero se ve que ten denominación, bueno, me dicen que na feira do viño de Amanti que se fai que a denominación Feira de Artesanía de Galicia. Aquí fixemos durante varios anos unha feria de artesanía que terminou por, bueno, a verdade é que non vendían en exceso e claro, era un custe moi grande, aínda que non pagaban nada,
pero vir aquí, estar 3 días aquí e demais, pois, e non terminou por non dar resultado, por lo tanto, pero bueno, o miraremos. Máis preguntas? Yo, es máis un ruego. En a rúa das Rampas, que hai un jardín, hai un parque ali grande, e hai un zona verde. E aos veciños o outro día dicíanme a ver se non se podrían por ali unos bancos, porque só hai un mirando hacia os columpios, claro, ocupan os papás, pero ali 2 ou 3 banquiños, que sí que é verdad que pa xente que agora, sobre todo nesta época de tarde noites... O miramos. Eu non sei se hai un... só hai un? Sí, tamén a ti, sí. Máis. Nada, es un ruego, si hay la posibilidad de que haya no un programa, sino un listado de las obras que se van haciendo para hacer un registro y saber, pues esta obra ya se ha hecho, falta esta, y así, bueno, también cuando venimos a pleno también sabemos un poco las que se han hecho, las que no. Sí es cierto que igual, si van en la acta del pleno de tal reparación, tal, pero al final, o sea, va mezclado entre más cosas, entonces así algo de forma visual, un listado al que podamos acceder y tengamos un poco un registro de eso. As obras que se adjudican, desde logo, están no perfil del contratante. Claro, todas pero ao final hai que ir... en a página web. Están ali. Claro. Que é o sitio onde teñen que estar. De todas formas, iso non quita para que se arranxe, eu que sei, mandemos mañá a alguén a limpar, que ás veces xa non podemos, non damos feito todo e intentamos buscar alguna empresa das poucas que hai que poden facernos alguna obra, que ese é o problema que temos moitas veces, que non temos que nos faga as cousas, e, bueno, pois hai unha empresa que nos fai alguna cuestión, pero, bueno, son contratos menores de pequeñas que lógicamente non levamos, non están publicadas en ningún lado. Sí, pero para que haya como un registro de todas, no tener que ir a ver cuál se adjudicó, cuál no, sino un listado de... O sea, que vamos a pasar a cada concelleiro lo que estamos facendo cada día? No, sino a nivel general... Están na página web. Todas as que están ali no perfil, entras no perfil del contratante e ves todas as obras que están en marcha, adjudicadas. Están ali, o sea, es que xa están. Pero bueno, miraremos a ver si entraré eu para ver si está claro ou non, se hai algún defecto. Vale, lo revisaré, gracias. Máis preguntas. Yo tengo también una pregunta que es por la comunidad de propietarios de Manuel Quiroga número 3, en el que tiene la pensión es en el planta baja, planta primera, perdón, que ya he preguntado aquí en un par de ocasiones, y era me decían que me interesase que preguntara por el estado en el que se encuentra la tramitación que está solicitando el Concello o la Policía Local a los juzgados para poder inspeccionar en qué estado se encuentra ese... Pois ahora non se podo decir porque contigo lle preguntei eu tamén diante de ti o aparellador e lle dixe que quería que meterse con eso como algo prioritario e mañá volverei outra vez a insistir porque foi diante de ti cando falei eu e isto hai que retomarlo outra vez de xeito prioritario porque eu considero que é un tema prioritario. E non se ha hecho solicitud entonces a la... Non sei, ahora yo de memoria eu os expedientes como ha habido cousas, cuestións de outros temas que, bueno, pues eu cando chega a mí a noticia vamos e o falamos, ou esta semana pasada estivemos falando de outro tema e que, por certo, ese quedou arreglado satisfactoriamente para todos, pero bueno, os expedientes non pasan por mí, están en los técnicos. Y esto es una tontería, lo pongo como ruego, ¿no? Que el registro telemático, en la solicitud general, cuando uno cubre los campos, no te permite hacer el copia y pega para pasar el dato y no tener que estar escribiendo todo. Permite, a mí no me lo permite, desde luego. No sé. Vale, perfecto. Entonces por eso era pues a ver si se toma alguna medida, porque se facilitaría y reduciría. Es eso, ya está, simplemente. Bueno, pues esto sí que se lo transmitiré a la informática, porque non teño ni idea. Solo un ruego, donde creo que teño que dirixirme a ti, donde a estación de autobuses, según pasas o Lavao en Grase, hai un solar. Sei que hai moita erva en todos os lados e que a xente está intentando limpar, pero que non dá feito. O que pasa é que está invadindo a acera, é moito cardo, entonces a xente ten que se apartar porque
No, solamente o que accede. Do outro lado tamén hai. Pero bueno, esa xente suele meter unha máquina a limpar, pero claro, non se deron as condicións ainda. Entonces, si se pode limpar ese cachiño, porque a xente vai á estación de autobuses e casi se ten que botar fora. Vale. Bueno, pois entón damos por finalizado, bueno, o pleno a nivel da orde do día, e agora pasamos a palabra ao representante de asociación de... No, pues se poña de pé, dende aí... No, pero para que salga no streaming. É verdad, para... Sí, no, porque aí non sale. No, ven para acá. Ponte aquí. No, aquí, ponte aí y así te enfoca la cámara, sales en la cámara. Para que le ponga el micro. Bueno, pero no necesita micro. No me hace falta, porque si no... Teño boa voz. Está pendente do micro, non, exactamente. Bueno, boas noites a todos. Boas noites a todos. Gracias por escoitarnos. Eu non son político, nin sindicalista. Veño aquí como presidente da Silival. Chámome José. Presento ante o pleno do Concello do Barco de Valdeorras a petición de axuda para acadar un mellor tratamento aos pacientes do Distrito Sanitario de Valdeorras afectado de silicosis, distrito onde este Concello está inmerso. Ora vou facer unha exposición dos motivos. Para nós, houbera sido doado falar cun concelleiro ou concelleira dun dos grupos políticos representados no pleno do Concello e que esta petición fose presentada como moción e, por tanto, tratada en pleno e votada pola Corporación Municipal. Mas nós creemos que é algo tan importante como a defensa da saúde dos habitantes dun concello, a mellora da saúde pública, mellora da calidade da vida en xeral, non deberá ser cousa que poida ser considerada como liderada por determinada opción política. Senón, deberá aparecer como proxecto común xurdido do que poderíamos definir como un procedimento de participación cidadá. Coñecemos as leis e sabemos que, polas características desta solicitude, a exposición da mesma no pleno do Concello non sería tan doada sen o apoio da Alcaldía. E, polo tanto, como primeira cuestión, pola nosa parte está de recoñecer o noso agradecemento ao pleno, gracias, señor alcalde, señoras e señores concelleiros e concelleiras. A silicosi é unha enfermedade pulmonar crónica causada pola inhalación prolongada de pó de sílice cristalina. Está englobada dentro das pneumoconiosis xunto a outras como a asbestose, a antracose ou siderose. Para ser diagnosticada, precísese dun diagnóstico de neumopatía intersticial difusa, xunto a unha historia laboral de exposición baixo un patrón radiolóxico e a exclusión de outras patoloxías que expliquen os signos e síntomas das persoas afectadas. Pero non imos a falar de patróns radiolóxicos, de radiografías de tórax con consideracións bilaterais ou opacidades debido deslustrado, nin de respostas fibróticas no parenquima pulmonar. Nós estas definicións lémolas e podemos entendelas ou pedir que nos las expliquen. Pero o que sí non precisamos é que nos expliquen o que sí sabemos e coñecemos de primeira man, con toda a dureza do proceso, que é que non podemos respirar. A vida cada día é máis complicada. Cada día se nos fai máis difícil a realización de actividades básicas da vida diaria. A obtención do aire que se respira, esa función fisiológica de respirar, que na inmensa maioría das persoas é algo automático e inconsciente, para nós significa ou significará unha tortura diaria, un dano físico e moral que esnaquizará as nosas vidas e a autoestima, condicionando para mal o futuro das nosas familias. Se falamos de silicosis, para a nosa desgracia temos que falar de Valdeorras. E non estamos a basearnos en percepcións individuais, estamos a falar de datos publicados por organismos públicos. Se collemos datos publicados polo Instituto Nacional de Silicosi, ao longo dos anos 2012 ou 2023, nos referidos a novos casos de silicosis registrados
no Instituto Nacional de Silicosis, vemos que a maior parte deses casos proceden de Galicia, un total de 943 casos, máis do dobre de Asturias, 405, máis que Castela e León, 613, e casi multiplicando por 3 os novos casos acumulados, xuntando as 14 comunidades autónomas que faltan, 349. É, por tanto, a Galicia a que máis casos leva aportado no 2012. Se miramos que provincia de Galicia aportou máis casos novos, vemos que é Ourense, con 567 casos. Os datos publicados polo Instituto Nacional de Silicosis non comarcalizan a procedencia deses casos, pero se miramos o sector laboral que máis casos aportou na Galicia, vemos que foi a Louxa, con 607 casos. E se falamos de Louxa, falamos de Valdeorras. Se buscamos estudios específicos sobre a silicose na nosa comarca, atopamos escasa información, pero importante. O 2 de decembro do 2022 publicase un traballo realizado polos doutores Ricardo Martín Díaz e Gerardo Palmeiro Fernández, titulado Características de los pacientes con silicosis en dos concellos de Valdeorras, Orense, España, evaluación de satisfacción en el proceso patológico y estado respiratorio actual. Nese estudo, realizado nos concellos de Rubiá e Vilamartín de Valdeorras, cítase con cifra de prevalencia poboacional a febreiro de 2022 o 1,91 referido a tarxetas sanitarias sobrantes neses concellos. Cifra próxima ao 2,1 referido como media galega nos estudios de rego e colaboradores no ano 2001, referidos a traballadores do sector especificamente. Existe no estudio de Ricardo Martín Díaz e Gerardo Palmeiro Fernández unha aclaración de sesgo por diferencias entre censados, residentes e mobilidade xeográfica, advertíndose tamén un serio déficit de rexistros fiables, é dicir, nestes concellos non son o epicentro da silicosis, tiñan unha prevalencia poboacional casi tan grande como a media galega, referida aos traballadores de sectores de risco no ano 2001. A ausencia de rexistros fiables e datos actualizados sobre a prevalencia da silicosis nos distintos concellos do Distrito Sanitario de Valdeorras ocasionou xa petición da CIGA á xerencia de distrito dun estudio observacional descrito de corte transversal en todos os grupos médicos existentes nos diferentes concellos do distrito, priorizándose os concellos de Carballeda por ser o epicentro da silicosis na comarca, o Barco pola súa relevancia demográfica e Rubiá e Vilamartín de Valdeorras por ter xa estudos descriptivos transversais publicados no ano 2022. Pero esta petición do día 8 de abril do 2025, a finais do mes de abril do 25, non foi realizada nin comunicada a súa aceptación, nin creemos que se teña ninguna intención nestes momentos de facer tal estudo, aínda sabendo que os estudios epidemiológicos son unha ferramenta incuestionable para a reasignación de recursos sanitarios. E collendo o fío da prevalencia e relevancia do problema da silicosis no Estado español e na Galicia, así como os recursos sanitarios e procesos asistenciais con elas relacionados, debemos facer mención a que no traballo publicado polo Ministerio de Sanidade español no ano 2024 e titulado La reemergencia de la silicosis en España. Na súa página 74 preséntase unha táboa coa distribución dos procesos asistenciais por comunidade autónoma e tipo de diagnóstico, principal ou secundario, onde podemos observar que Galicia é a que máis casos novos aportou dende o 2012 ao 2023, según o Instituto Nacional de Silicosis. Non nin moito menos, é a que máis procesos asistenciais presenta, tendo entre 1997 e 2020 un total de 8.500 procesos asistenciais realizados, mentres que Asturias ten 32.836 e Castela e León 24.921. Se ben estes datos poden ter un certo sesgo ao non estar referidos ás mesmas datas en que se facía análise dos datos do Instituto Nacional de Silicosis mencionados anteriormente, dende o 2012 ao 2023, non é asumible esa diferencia de procesos asistenciais para tratar as persoas afectadas de silicosis no Estado español, tendo en conta a prevalencia e incidencia dos casos nestes momentos.
Vou fazer unha pausa. Pero o máis alucinante e vergonzoso é observar como nesta publicación do Ministerio de Sanidade español na súa páxina 76 preséntase por provincias dúas gráficas coa distribución de procesos asistenciais por silicosis. Unha delas coa silicosis como diagnóstico principal e a outra coa silicosis como diagnóstico secundario. Na gráfica da silicosis como diagnóstico principal, Ourense, que xa vimos que era a que máis procesos aportaba en 2012, é a que menos consultas ou ingresos ten por esta causa das 4 provincias galegas. Algo similar sucede cando a silicosis considérese un diagnóstico secundario, aínda que neste si temos máis procesos asistenciais que Lugo e Coruña. Non esquezamos que o que pasa na Galicia e que se detesta nestas gráficas é un problema interno por termos unha sanidade transferida e unha consellería de sanidade que debería abordar de xeito correcto estes problemas. En definitiva, vemos que a silicosis na Galicia está infradiagnosticada. Non existen estudios minuciosos da súa prevalencia no distrito sanitario de Valdeorras. Calquera dato que se avalía actualmente coloca a Valdeorras como epicentro da silicosis non xa na Galicia, senón no Estado español, e que todos os datos que atopamos colocan o distrito de Valdeorras como o que peor trata aos enfermos de silicose. Unha situación, por tanto, de todo punto, inasumible. Tendo en conta todo isto, e sen entrar en comorbilidades, algunhas delas fatais, dende a Silival, solicitamos ao Pleno do Concello do Barco a consecución dos seguintes acordos. Recoñecemento da silicosis como grave e importante problema de saúde no Distrito Sanitario de Valdeorras, que curse solicitude á Consellería de Sanidade da creación dun servicio de neumoloxía no Hospital Público de Valdeorras, dotando ao Hospital de Valdeorras de plazas orzadas de persoal facultativo especialista en neumoloxía suficientes para a realización de consultas diarias, así como a dotación tecnolóxica precisa para levar a cabo a actividade cotidiana dun servicio deste tipo. Boas noites e moitas gracias por escoitarme a todos. Ben, pois agora sí, remata o pleno, levantamos a sesión.